Sí, sí. Non vai. É loco, sáleme. É que eu xa estou preguntando por que me pide o papel, de Espiñeira. Non aportaba. Aprobación da ata da sesión plenaria ordinaria do 14 de novembro do 2019. Votos a favor? Pasamos ao segundo punto, modificación do acordo da denominación da Rúa Traballadores do Mar. A Comisión Informativa número 2 e tamén o dixeito favorable a proposta no sentido de modificar o acordo adoptado en marzo deste ano que falaba de nomear a rúa número 16 como Rúa Traballadores do Mar, inda que realmente se falaba de outra rúa que é a 21 no planeamento, que está sin abrir. Entón, o que se propón é modificar o acordo no sentido de denominar como Rúa Traballadores do Mar a rúa que partindo do final da Avenida da Avellaneda discorre en dirección oeste-leste paralelo ao Paseo Marítimo de Barraña para desembocar na Avenida de Barraña polo norte do bloque de vivendas coñecidas como Casas Baratas. É dicir, a rúa que pasa por diante do camping, por entendernos. Facemos turnos de intervención ou pasamos á votación? Sí, facemos o primeiro turno de intervención. Carlos, ¿no? Velo.
Sí, vale. Ten usted a palabra. De que vou votar a favor, porque, bueno, estando nunha zona onde hai moito mariscador, marilleiros e todo eso, isto debemos de abundar en resaltar precisamente o propio. Entonces, é para decir que sí. Vale, gracias. Señora Torrado. Sí, bueno, un pouco explicar, porque isto foi a raíz dunha moción que presentou Boiro Novo no seu día, no que propoñíamos que no conxunto do Rueiro, do Callejero, do noso Concello, só había unha rúa que se lle adicaba a unha figura femenina, e por iso entendíamos que nomear unha rúa, e en este caso, porque nós xa na moción planteábamos cal era a rúa, despois houve un erro a hora de denominar a mesma, de trasladalo ao acordo plenario, pero era precisamente esa rúa na que as mulleres desenvolvían esa tarefa. As traballadoras do mar son un sector importante no noso Concello, cumplimos dous obxectivos que por unha parte era ampliar o número de rúas adicadas a figuras femeninas e por outra parte tamén poñer en valor un sector económico tan importante para o noso Concello. Isto foi a raíz de que no pasado pleno, á vista que despois de 6 meses de aprobarse ese acordo plenario, aínda non estaba efectivizado o seu nombramiento como tal na propia rúa, que preguntamos cal era a situación e se percatou que había un erro que agora neste pleno susanamos. Nese sentido, o que pedimos que non se pospoña moito máis a execución dese acordo plenario e que de forma inmediata se denomine esa rúa como se merece ás traballadoras do mar do noso Concello. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Boa tarde, gracias, señor presidente. Simplemente, moi breve, anunciar o noso voto favorable, como non podía ser de outro xeito, porque, como ben explica a compañeira Dores, isto é unha corrección de erros dunha moción que xa está aprobada por unanimidade, que se presentou, quero recordar, con motivo do 8 de marzo, xa apoiamos no seu día, e como non podía ser de outro xeito, hoxe tamén imos a votar a favor. Moitas gracias. Señor Dieste. Boas noites a todos. Moitas gracias, señor presidente. Pois, evidentemente, nos vamos a votar a favor. Como ben dicía os nosos compañeros de outros partidos da corporación, é unha moción do 14 de marzo de 2019. Bueno, entre as eleccións de abril xerais e as de maio de municipales non dou tempo a realizar. E que, bueno, de feito, nós estamos de acordo no obxecto, no fondo, era outra calle que estaba designada e era outra calle designada porque hai un escrito no Concello onde uns veciños pedían que esta rúa que se vai a ser agora a Rúa das Mariscadoras lle puxeran paseo de Barraña por problemas de correo. Aquí hai un escrito de varios veciños donde pedían ese nombre. Nos, visto o obxecto, que as mulleres forman de parte directa e indirecta tanto da pesca de baixura, de marisqueo, a flote, boiro, a partir dos séculos XVIII e XIX, que era unha economía eminentemente agraria, pasa a ser a partir do siglo XX unha economía eminentemente rica en base ao mar, pois non estamos absolutamente de acordo en ese cambio e espero que os veciños do Paseo de Barraña o sepan entender. Moitas gracias. Vamos a votar a favor, evidentemente. Vale, moitas gracias. Pasamos ao segundo turno de intervención. Segundo turno de intervención. Señor Rodríguez. Boas tardes. Gracias, señor presidente. Bueno, desde Ciudadanos Boiro vamos a votar a favor desta moción. Entendemos que é un recoñecemento moi merecido e, ademais, é un sector que realmente está no ADN do noso povo. Sin embargo, o que si quero facer tamén é unha reflexión. Máis alá de as homeaxes merecidas que determinados colectivos, en especial o das mariscadoras, podan merecer por parte do povo, entendemos que hai que ir máis aló e adoptar outro tipo de medidas que realmente si mostren preocupación e interese do Concello con respecto a este colectivo. A día de hoxe seguen sen ter casetas nas que cambiarse,
seguense ter, digamos, uns servicios fundamentais que incluso pola súa condición femenina, pois se quer, son máis necesarios que en outro caso. Por lo tanto, o que pedimos é que a maior brevidade pois, se adopten medidas en este sentido e se mellore a calidade de vida e a calidade de traballo deste colectivo. Gracias. Moitas gracias. Señor Velo. Aclarar que se estamos en igualdade a mariscadoras e mariscadores, tamén hai homens aí moitos. Supoño que abarcará todo, non? Non. Traballadoras do mar. Traballadores, pero entonces os tamén, traballadores. A mención é traballadoras do mar. Aquí sí que xa me perdo. Se non, se a xente Está, en señor igualdade... Sí. Vale. Señora Dores. Xa está. Non iba a falar xa no segundo turno, creo que quedaba bastante claro. Precisamente esta iniciativa era para romper con esa desigualdade que existía no rueiro municipal, no callejero municipal. Todos e todas sabemos que as mulleres tiveron na historia e no presente tamén unha vital importancia que non foi recoñecida ao longo da historia do noso pobo, polo papel secundario que, por desgracia, a sociedade lle atribuía ás mulleres. Por iso entendíamos, no momento de presentar esa moción, que designar as traballadoras do mar precisamente o día do 8 de marzo, que é o día que se sinala como posta en valor do traballo da muller en determinados sectores, pero en particular no sector do mar, creo que era de xusticia e precisamente a prol da igualdade da muller. Durante moitos anos a muller estivo esquecida, significada en determinados aspectos desde o punto de vista institucional e desde o punto de vista de poñer en valor a súa figura e por eso cremos que, ademais, nese sector onde o 80% ou máis é femenino, pois máis ten que ver con ese tipo de recoñecemento á muller. E, ademais, temos que recordar que no sector marisqueiro, precisamente, empezou a muller a traballar maioritariamente no sector marisqueiro porque era un traballo que non querían desenvolver os homes. Cando inicialmente empezou esa actividade económica, resulta que quenes traballaban ali eran as mulleres que tiñan que compaginar o seu traballo na casa, o seu traballo nas crianzas, a súa atención aos dependentes das súas familias e esa actividade profesional que era a actividade do sector do mar e o marisqueo permitíalle facer ese tipo de actividade. Por iso creo que precisamente unha iniciativa de igualdade é poñer encima da mesa unha rúa que sea a rúa das traballadoras do mar. E iso é o que é a igualdade. Señora Suárez. Sí, vale. A moción é de Boiro Novo, pero vamos a ver, estamos nuns momentos complicados, difíciles, donde evidentemente a igualdade ten que ser real, a paridade é un nombre a buscar, unha sustancia a buscar hoxe en día no eido social. Depois sabemos que todos hai brechas salarial, hai brecha institucional, hai brecha política, hai unha brecha legal, hai unhas diferencias entre homens e mulleres. Nós non temos nada en contra dos homens e reconocemos a labor dos homens, pero eu creo que tamén hai que, neste sentido, realzar a labor da muller, non? Porque foron viudas, foron mulleres, foron redeiras, axudaron en actividades auxiliares aos homens, compartiron moitas penurias, a familia, a pesca e todo, non? Non se trata de dividir entre homes e mulleres. Nos facemos esta valoración e apoiámola, non? Con un recoñecemento de xusticia, me parece. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor? Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, denominación da rúa número 6 do planeamento municipal como Avenida Empresario Jesús Alonso Fernández. Empezamos ca primeira turno de intervención. Señor Rodríguez. Vale, gracias. Ben, procedo a explicar o sentido do voto de Ciudadanos en relación con esta moción. Bueno, nós creemos que é unha débeda histórica
pero non tanto porque se trate de Jesús Alonso Fernández, que tamén, senón porque, como algunha vez dixen desde a presidencia da AVE, eu entendo que un pobo ten que marcar referentes ás súas mocidades. Ten que marcar modelos. Se non os fixamos, se non os recoñecemos, non lle estaremos marcando, digamos, o camiño a seguir. Eu entendo que na súa calidade de empresario Jesús Alonso se fai acreedor pois deste recoñecemento, máis especificamente no sentido de que a empresa Gealsa leva moitos anos traballando a prol do deporte de base, facendo unha labor de mecenazgo importante na proxección dos nosos deportistas, dos nosos clubes, e a verdade é que nos parece un recoñecemento de xusticia porque, ademais desa circunstancia de que é unha empresa que aporta riqueza, aporta emprego, realmente pon o nome do noso pobo no mapa de Europa, no mapa do mundo, e o pon con letras de ouro. Estas e algunhas outras son as razóns polas que nós vamos a votar a favor de que se apoie esta moción. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Sí. Menudo rollo ven aquí esta mesa hoxe. 8 anos do Partido Popular e non fixeron este nombramiento e, sin embargo, colle ora o novo goberno do PSOE e lle largan este embolado, este marrón. Por que un marrón? Vamos a ver, nós somos unha institución política. Os que estamos aquí opinamos en función das nosas conviccións. É así ou non? Porque, claro, e aquí non é un sitio de tráfico de influencias, nin tampouco, eu vou dicir, eu digo sin rencor, que non se me maneje, quero dicir, larga vida ao señor Alonso, a larga vida a Gealsa, pero que non se me maneje, que non me gusta que me maneje. Nunca me gustou. As miñas conviccións van máis alá de apoiar, por exemplo, porque o señor Alonso ten un historial político, tamén o ten empresarial, pero ten un historial político. E veu este concello a facer o seu negocio. E eu vou a dicir por qué. Se alguén tuera no meu sitio, seguramente non creo que fora tan benévolo, seguramente. Porque eu teño aquí a súa vida. Se non pasara por aquí en política, sí que merecería pola miña parte. Ben me gustaría. Que eu non teño nada, ao contrario, eu levei empresas de responsabilidade, non eran miñas, teño alguna de responsabilidade, pero tamén me gusta facer a política non de como me queren pintar. Eu, do señor Alonso, nunca dixen nada que se dicía pola calle. Isto e tal. Non, eu non teño ningunhas probas. Eso nada. Pero institucionalmente, nun pleno, solemne, non me quiso deixar participar unha comisión de urbanismo, que era de urbanismo, que pertencía ao de urbanismo, o meu grupo, para sacar a concurso unha parcela que viña destinada a Onca, de aí de arriba de cima de Vila. Entón, vetoume. Entón, preguntaronlle os do BNG, Deira, os outros, por que vetas? Usted non pode vetar a nadie. Se vos digo por qué, tal. Solemnemente, de alcalde, dixo, o señor Velo veto, porque o señor Melo recibiu 4 millóns de pesetas por dar unha licencia do edificio que está na farmacia ao lado o vosso edificio dali onde está, debaixo. Aquele edificio. Cando eu ni sequer dei esa licencia, que a dou del Río a malos do PP, os da moción de censura. E, bueno, eu pensei que fora un calentamiento, e entón foron pasando, pero cada vez que viña a campaña, bumba, na prensa, a prensa traballa moi ben a veces. Non igual para todos, pero... E, sabe que te pego? Pois tuve que ir eu a demostrar a miña inocencia, ir aos tribunales e aquí tiña a sentencia, janeira. Tuve que ir a demostrar a miña inocencia,
Porque o que dice a lei é que se tes conocimiento que hai un delito, dice a lei que é a obligación de ir ao xulgado a denunciarlo. Non, pois non foi. Desacreditoume, e tal, e tal. Bueno, eu creo que a política ten un límite, O sea, decir, podemos discrepar, discutir, acalentarnos, pero non podemos decir que unha barbaridade así, Eu eso nunca o dixe. Nadie me pode decir, ao mellor o tono podrá decir que está, pero o fondo nunca. Nunca dixen palabras de que tuvera que arrepentirme. Entonces, pero non só eso, despois máis tarde, cando eu estaba con Deira, dice, Alonso dice que Velo le pidió 600.000 euros por sellar la paz. Jamás en mi vida ocurrió eso. Jamás. Además nas televisións e todo. Bueno, isto é unha barbaridade. Esta é a parte que hai que explicar. É a parte que hai que explicar. Non se pode andar por aí desacreditando as persoas porque estemos en política. Estamos en política, pero temos unha dignidade. Hai que respetar eso. Que se pode ir contra a idea frontalmente, a desmontala, como facemos aquí moitas veces. Pero o que non se pode é chegar a este extremo. Logo, despois, hai outra cousa. Isto, a mí me suena, vos acordades isto da ampliación de Gealza? Metí o comité de empresa, trouxe os traballadores ao comité de empresa, metiume tamén a asociación ama de casa, bueno, a asociación a súa muller presidenta, doume un repaso pola prensa. Claro, alrededor da fábrica, o goberno da moción de censura antes era o industrial, logo despois pasou a residencial. Eu me extrañaba que se o pasou a residencial, ou sea, a residencial que eu quixera construir, ampliar. Pero despois que chegueu, armou andanzas, xa era concejal, armou unhas danzas por aí, metiume o personal a presidir. Pois non hai ningún problema, pásaselle de residencial a industrial. O veino a pleno, teña aquí acta, levantouse todo cabreado, ela máis o grupo. Estas son as verdades que hai que falar aquí, pero eso temos a democracia pesos e contrapesos. Non é nadie pode ser máis que nadie. Será na súa casa, no seu patrimonio, todo, pero non na política. Bueno, pois resulta que eu levo ao pleno, os meus compañeros dicían que non se está por aquí. Pois seguramente que é o que queres. Leches. Collí un cabreo e dixo que lle iban pagar Juan José Martín, socio de Triñás, ao día seguinte se non pudo cargar na Puebla. Esas son as routadas que fixe aquí. E a mí me afectan, se lle fan aos demais tamén, me afectan. Porque eu vim aquí, porque por un accidente que vivía ali en Ponte Velús, ali había moitos accidentes, enganxoume, pois vin, aí me entrou a fiebre da justicia. E entonces tamén cambiou o plan urbanístico e o resto das industrias da costa dixo-nos fora de ordenación. Non, só fui a dele. Logo despois, hai outra cuestión, despois a forma, mentras teña aquí a documentación, que despois hai a pasar Severino, para que está moi largo, que eu quero dicir porque voto non. E non é ningún rencor, a ver se nos entendemos, non pode ser que se me vaya dicindo por aí que tal, non, porque o Radio Macuto aquí en Boiro funciona mellor que a Radio Nacional de España. Se acredita calquera. Que sean as empresas de Boiro, que este é a empresa esa, pero eu quería que había máis. Eu quería que houbera o parque de atraccións, que era unha riqueza que estábamos en 4 ayuntamientos do programa Paz, que estábamos en 4 ayuntamientos de Grecia, Escocia e Francia, e Boiro. Estábamos nun circuito de presentar proxectos na Unión Europea que iba sen ller isto de xente, porque de ayuntamiento a ayuntamiento dan subvencións incluso para personal viaxar. O programa Paz se chamaba. Tirou uno abaixo. E que pasou Ademais, riuse, botou unha carta aquí que dá noxe, o Belo Disneyland, isto non se pode facer. E non estaba loco, estaba de acuerdo. E o hospital comarcal, todo o mundo pedindo o hospital, colectivos daqui, asociación de veciños, porque estaba destinado para Boiro. Hasta Durán Casais, alcalde da Alianza Popular, e Pérez Queiroga votaron a favor, porque era Boiro, porque o conseguín eu coas gestións arriba. O meu amigo comisionado para Galicia era Julio Cabrera, do Insalo, daquela era do Insalo. Estábamos aquí un hospital grandísimo, e non esa cousa que fixeron aí. E cambiaron. E todo Dios pedindo aquí, e ela concejal na oposición, pedindo para que non se sacara de Boiro, pedindo a Fraga, pedindo, está toda aquí a documentación que se debe pasar.
secretario, porque eu quero que quede esa constancia, que non se interprete mal, estes plenos son sagrados, quedan escritos en acta. E non se retozan ao que eu quero dicir. Pois non fixe unha intervención, dicir, que veña, nada, viñeron aí ao sala de festas de Otero, cando estaba indo ao cine, anunciou aí Romaio Becaría e o director general, que é hoxe Feijóo, o presidente da Xunta, que iba para Ribeira. E aquí aplaudídelle. Hombre, por favor, este é defender o pueblo nos que nós vivimos. Podíamos ser, somos o mellor pueblo de Galicia, temos o mellor ordenamento, temos a mellor geografía, temos a mellor costa. Estamos nun sitio geográficamente estupendo. Ten moitas capacidades. Este señor arrancou unhas placas. As placas. É do cementerio que teña aquí. Arrancada, aquí está. É do cementerio. É da primeira fase do paseo marítimo, é da segunda. É da frente da Cachada. Pero podo demostrar, fui a poñer a placa no centro de salud, que eu conseguín, eu a demostro con papeles, de primeiro a cabo. E ainda preguntaba un día, cando fixamos o convenio de 25 pesetas co Sergas, pois preguntaba, logo ese centro é de, consta aquí en acta, pregunta, ese centro é de Concello ou é de Sergas? Ese centro é de Concello. O personal é de Sergas. E vai poñer a placa, eu non lle puxen. É o centro social daí, era unha residencia. Residencia, xe lle prote, cambiou-no. Puxelle a placa tamén. E 5 placas, alá arriba nas ajos, outras. Ten aquí 3. Unha do mercado, outra deste concello e outra dali. Hombre, isto termina ahora. Vamos dar paso, depois temos unha segunda intervención, se lle parece. Mal empezamos a cortar en este Torrado, turnos de palabra. Mal empezamos. Non estamos cortando. Mal empezamos. No. Señor Deste. Políticas temos que defendelas. Vimos o que vimos. Señor Velo, finalizou? Quero dicir que non se interprete, ben me gustaría, porque ademais xa ten uns anos, e eu tamén, ben me gustaría non me encontrarme con esta patata, porque me resulta desagradable. Pero fíxeme unha persecución, mira, e termino ahora xa, compramos unha casa, estamos evaluando o comportamento político porque estuvo aquí. O da empresa, os outros non tiveron tanta facilidade como ele. Os demais ciudadanos pequenos de Boiro, autónomos, pequena empresa, merecen todos os respetos. Aquí non vamos todos. Quen máis xente teña, máis burradas e ilegalidades pode cometer. E pode facer o que lle gana. Non, iso non. Para mí merece respeto o último taller pequeno que haxa. Pois eu tiña a licencia de que non son parvo, nadie se me colliu nada, en nada. Tiña a licencia de comprar por unha casa de 120 anos que fui á escola de Bealgo. E restauraron a que estaba media caída. Tu coa licencia aquí está todas. E me abro un expediente e nunca cerrou. Nunca. Para avergonzarme na prensa. Porque, claro, a prensa tamén funciona. E mellor é el que a mí non me... E, bueno, pois, isto tampouco é lógico. Se, para fiarme, meterme con un membro da oposición e inventarlle unha frase. Porque nunca cerrou. Nunca cerrou o expediente. Nunca. Porque non podía cerrar, porque era para darlle a prensa que me puxeran a parir. Bueno, pois este proxecto, ainda estou esperando aí a licencia de unha ampliación, porque este proxecto iba a 100 millóns de euros. Era un proxecto non só unha casa de turismo rural, tiña actividades paralelas, curso de medio ambiente, de equitación, de tiro ao plato, de tirolina, e varias cousas. Eu aquí non podo desarrollar nada. E creaba 16 puestos de traballo, está aquí, e fui premiado pola Xunta. Para Europa, termino ahora. Fui premiado. E logo 16 puestos que eu creaba aquí non son puestos de traballo tamén como os dele? Non son. Pero baixémonos para que queremos a democracia. A ver. Nada máis, vale. Moitas grazas, señor Velo. Señora Torrado. Sí. Bueno, eu entendo que a proposta que se traslada aquí, quero entender, como decían aquí algún outro compañeiro que me precedeu no uso da palabra, que se nomea ou se pretende nomear a rúa ao señor Alonso
polo peso económico que a empresa ten no Concello de Boiro, entendo, non? Porque senón teríamos que ir buscando a empresa Pepito de los Palotes ou el autónomo de turno que ademais tamén colabora co tecido asociativo, deportivo e cultural deste Concello, non? Entón, se estamos falando de aporte de peso económico que ten ao conxunto da economía local, e tendo en conta xa como vimos actuando dende o noso grupo, dende Boiro Novo, ahora e en relación a este tipo de cuestións, como é o nombramento dunha rúa, entendemos e así queremos facer unha emenda en concreto a esta proposta que se trae ao Pleno, que en lugar de que sea homenaxeado ou adicado o nombre a unha persona individual, sexa asignada esa rúa como a industria conserveira. E explícome. Si efectivamente o que estamos poñendo en valor é o que aporta a economía local esa empresa, non só forma parte esa persoa a que ustedes nomean aquí, porque unha empresa é aquela entidade na que interveñen por unha parte o capital e por outra parte o traballo. E xunto o capital e o traballo xeran riqueza, riqueza para o conxunto da sociedade, riqueza, en todo caso, para o Concello de Boiro. Entón, nos entendemos que se esa rúa é nomeada a industria conserveira, aí sí que cabería todo o esforzo de todas aquelas persoas que crean e dinamizan esa industria conserveira. Así recoñeceríamos o traballo de todas as mulleres que levantaron esa empresa conserveira, recoñeceríamos tamén toda a industria auxiliar que traballa en torno a esa empresa e que tamén engade valor engadido ao noso Concello. Recoñeceríamos tamén aos provedores locais que aportan o seu produto galego e de calidade a esa industria. Recoñeceríamos tamén, como non, as inversións, as subvencións que recibeu esa empresa do sector público que pagamos todos e cada un dos que estamos aquí para que esa empresa medrara e poderá generar máis emprego no noso Concello. E tamén podería ser, como non, tamén o capital que tamén formaría parte da generación de riqueza por parte desa empresa. Daí a nosa proposta de emenda que é sustituir a figura de rúa do empresario Jesús Alonso por rúa da industria conserveira que efectivamente ten un peso importante na economía local. Igual que tamén recoñecíamos no punto anterior as traballadoras de mar como un colectivo que tamén era importante no noso Concello. Porque xunto esas sinerxias que se xeran entre traballadoras e produtores locales, provedores, sector público, inversión realizadas por parte do público para que esa empresa medrara, todo iso é o que genera máis riqueza que volve outra vez a economía local a través do consumo e a través tamén de apoio ao tecido social, cultural e deportivo do noso Concello. Non é mérito só dunha persona, é mérito do conxunto da poboación, do conxunto do pobo de Boiro que tamén puxo o seu gran de area nesa empresa, que é, evidentemente, como decía o señor Velo, larga vida a empresa Gealsa, si, evidentemente, gera emprego no Concello de Boiro. Aí sempre nos vai a topar ao noso grupo. Sin embargo, cando queremos capitalizar todo ese traballo colectivo, todas esas sinerxias de toda esa xente que traballou para que esa empresa chegara a onde está, capitalizala nunha sola persona, neste caso o empresario, pois aí é cando temos que analizar ao empresario como individualmente, como unha persona. Esa persona non podemos separar a cabeza dos pés, non podemos separar a súa vida empresarial da súa vida política. Se cando queremos facer un recoñecemento colectivo por parte desta institución dunha persona individual, temos que analizar todas as súas facetas. Eu non estou tan documentada como o señor Velo, porque xa vemos aquí que trae un gran dossier, pero cando temos que facer un balance a respecto desa persoa, temos que pesar os méritos, pero tamén os deméritos, para saber se se merece ese recoñecemento público. Por certo, o recoñecemento público máis importante que unha corporación municipal lle poda dar a unha persoa.
E aí, efectivamente, onde non atopas e non vas a topar o apoio do noso grupo. Aí é onde discrepamos na valoración e na capitalización de todo ese traballo na figura dunha única persona. Porque, evidentemente, eu, pois, por decoro, porque se trata dunha persona maior, non quero enumerar todos os deméritos que ten no seu haber esa persoa, porque creo que non é o momento, e máis porque, ademais, a pesar de toda a documentación que nos traiga o señor Velo, estou segura que todos, tanto os que están aí no público como os que estamos aquí, os de enfrente e os do lado da lá, tamén, saben perfectamente a que nos estamos referindo con eses deméritos, como para ser conscientes de que efectivamente se echa unha persona que dende o público se lle poda facer un recoñecemento a título individual. En outras corporacións municipais, en outros concellos, se exixe o voto unánime do conxunto da corporación municipal para facer un recoñecemento destas características. Aquí neste concello non. En este concello non vai haber o consenso unánime para poder sacar adiante esta iniciativa, senón que van a ter que precisamente o Partido Socialista separarse, apartarse precisamente dos grupos de esquerda que fixemos ao Partido Socialista que hoxe en día ostenta a alcaldía, porque estou seguro que se fai 6 meses, 7 meses, nos chegan a decir que no pleno municipal, do último pleno municipal deste ano, iba a traer unha proposta destas características, probablemente non sería vostede alcalde do Concello de Boiro co apoio dos grupos da esquerda. E se non, o poderemos ver a partir das distintas intervencións que haxa aquí. E é máis, porque ademais o Partido Socialista, vostede non, que acaba de chegar, señor alcalde, pero o Partido Socialista ten un bagaxe importante en relación a todo o historial político neste concello. E durante moitísimos anos, as bases do Partido Socialista, señor Martiño, tuveron unha posición concreta respecto da figura e do aporte do capital, do aporte que esta persoa da que nos estamos a referir tivo na vida pública municipal. Vostede vai en contra, precisamente, de todas esas bases socialistas que durante todos os anos criticaron unha actuación que agora vostede, co seu apoio aquí, co seu aval, cos seus 5 votos, van precisamente a facer e avalar e ir en contra do que opinaba o Partido Socialista durante todos estes anos. Entón, hoxe, aquí haberá uns concelleiros que votaremos en conciencia, en coherencia co que vimos defendendo durante estes anos, con dignidade, e poñendo o pobo de Boiro por diante, coa conciencia limpia, mentras que outros votarán indo en contra precisamente dos seus principios, ou polo menos dos principios que deberan defender, só para contentar os poderes económicos locais e para manterse no cargo a beneficio e a beneplácito destas poderes económicos do noso concello. Prego que se teña en conta a emenda de Boiro Novo a respeito do cambio do recoñecemento da rúa como industria da conserva, porque creemos precisamente que eso é o que realmente generou unha economía no noso concello que redundou no conxunto do pobo de Boiro e non só a figura do señor Jesús Alonso. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, neste tema, o BNG concorda ao 100% co que acaba de dicir a compañeira portavoz do Boiro Novo, e como non recollemos esa emenda e aceptámola porque vai moito no noso ideario e no noso argumentario que tiñamos para explicar aquí hoxe. Ben, moitos dos argumentos, como os compañeros me precederon, xa se foron esgrimindo, e o que está claro que moitas veces resulta moi difícil separar o que é a faceta persoal, a faceta política e a faceta empresarial de alguén, non? Hasta aí estamos de acordo. Pero xa solo, se queremos coller a faceta empresarial, que é o motivo que nos trae aquí hoxe, non? A faceta do señor Alonso empresario, pois tamén temos moito que dicir. O señor Alonso aproveitouse do seu posto como empresario para chantaxear a veciñanza de Boiro. Unha imaxe solamente, esta.
Penso que esta carta que recorda a todo o mundo, porque o señor Alonso, al estilo Donald Trump, en plan, eu son o que teño os cartos, eu vou imprimir esta carta e facela chegar a todas as casas, quixo, ademais, el sí que non separaba facetas, quixo, desde o seu posto empresarial, quixo condicionar o futuro político dun pobo, do pobo de Boiro. Non só esta carta, senón en informativos de La Sexta podemos ver en noticia donde coaccionaba o voto libre das súas traballadoras. Ben, estas maniobras, estes estilos de facer do señor Alonso non foron só daquela un ataque ao BNG e nomeadamente ao alcalde do momento que era o señor Deira, senón que tamén foron un ataque ao Partido Socialista que estaba no cogoberno co Bloque. O Partido Socialista que, como ben, lle acaba de repetir a compañeira, de dicirlle a compañeira, eu non me quero repetir, pero que tome nota, porque é o mesmo Partido Socialista que está hoxe no goberno, e como xa adiantou nas comisións informativas, vai votar a favor desta proposta. Non sei onde queda a súa coherencia, non sei onde quedan os seus ideais, pero dende logo moito xeito non ten, porque eu recoñezo que como grupo de goberno, como alcalde, podían ter a obrigación de traer esta proposta e non pasaría nada por plantexala, traela a pleno, é outra cousa moi diferente é que eso vai a condicionar, solo porque a traian vostedes, vai a condicionar a dirección do seu voto. Con todo, que quede moi claro e que vaya por diante, que non cuestionamos para nada o labor empresarial do señor Alonso e creemos que Gealsa, así como outras empresas do grupo, pois son moi positivas para o noso municipio, redundan ademais na economía xa non só de Boiro, sino tamén de toda a comarca, e iso é algo a destacar. E digo máis, recollemos a enmenda da señora Dores, pero tamén incluso poderíamos apoiar unha rúa que se denominase Gealsa Rianxeira. Ademais, Gealsa Rianxeira é unha marca que ten un logo que é o da peixeira, a capatela na cabeza, que é algo moi característico da nosa cultura mariñeira, é algo que nos gusta e que pon en valor o noso, e xa digo, incluso aceptaríamos unha rúa que levase ese nome de Gealsa Rianxeira. O motivo de facer ao señor Alonso, fillo predilecto desta localidade, poñerlle unha rúa co seu nome? Pois, polo visto, polo que leemos nos informes, é porque patrocina ao tecido asociativo, cultural e deportivo deste municipio. Pero eu quero recordar que ese patrocinio non o fai unha persoa física, como pode ser o señor Alonso, faino unha persoa xurídica, que é Gealsa Rianxeira. E recordar, ademais, que os patrocinios non son a cambio de nada. Os patrocinios levan aparellado unha publicidade e unha propaganda, porque todos os equipamentos de todos os clubs deportivos podemos ler Gealsa Rianxeira, que lle sirve, ademais, de publicidade para a empresa. E quero recordar tamén que no noso municipio hai outros empresarios e hai outras moitas empresas que contribúen cos seus recursos a patrocinar entidades e clubs e proporcionalmente suponlle moito máis esforzo económico do que lle supón ao señor Alonso. Penso que con todo o que acabo de dicir non é ninguna sorpresa que o BNG vai a votar en contra. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Bueno, boas tardes a todas e a todos. É tarefa do goberno canalizar as demandas e propostas que xurden dende a sociedade civil. Con data 25 de abril de 2019, preséntase unha solicitude na entrada do rexistro municipal firmada por 19 entidades, entre deportivas e sociais, as cales paso a enumerar. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, o Clube de Remo de Cabo de Cruz, o Club Baloncesto Santa Baia, o Club Ciclista Barbanza, o Club Voleibol Cabo de Cruz, o Club de Piragüismo Rías Baixas Boiro, o Club Deportivo Boiro, a Escola de Atletismo Barbantía Roda, o Ximnasio Su Sport Taekwondo, o Zono Taekwondo, o Club Deportivo Barbanza Pitch and Pad, Escuela de Golf, o Club de Patinaxe Boiro, o Club Padel Boiro, o Club Boiro Motos, a Asociación Deportiva Boirense de Fútbol Sala,
a Cruz Vermella de Boiro, a Asociación Boirense de Empresarios, a Asociación Amicos e a Asociación Española contra o Cancro. Todas elas, ca súa firma, asumen voluntariamente e fan súa esta petición. Nós, como Goberno, logo de valorar esta solicitude, trasladamos hoxe a este pleno para que cada un dos representantes públicos se manifeste sobre a mesma. Cumprimos co noso deber. A solicitude é clara por parte de todas as entidades que acabo de nomear. Non cabe a enmenda porque perdería todo o valor as solicitudes que les presentan. Quen solicita hoxe aquí a enmenda tuvo tempo suficiente para contactar con estas todas entidades e facer a modificación que estimase oportuna e non presentalo hoxe aquí en este pleno. Eso non se fixo. O que sí que non podo deixar de comentar é que se nos achaque o traer a este pleno esta solicitude. Eu non sei os partidos políticos que tanta defensa fan da participación cidadá na vida política municipal que pretendían facer se gobernaran. Non sei se o que lle están pedindo ao Partido Socialista que colla esta solicitude e a meta nun caixón. Non sei se eles se gobernaran están pretendendo facer eso. Coller a solicitude e metela nun caixón. Repito, creo que cumprimos co noso deber. Aquí estamos todos para manifestarnos para con esta moción. Para con esta solicitude, perdón. Nada máis, señor Carlos. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Cos interesantes. Bueno, habría moito que falar. Habría moito que falar, pero non podemos falalo todo porque vimos o máis importante. Pero, señor Velo, eu seille todas as súas cafradas desde que chegou a Boiro. Non as vou a relatar aquí. Que di? E voulle dicir o que sempre lle dixen en todos os plenos. Usted non está na cárcel gracias ao señor Deira. Pero usted está... No caso Ford. Está de coña, usted di calquer Eso, coña. Si é o que facía aquí, ese home. Ningunha xenerosidade e moita bilis. A bilis atrofia o sentido. Moitísimo sectarismo político e ideolóxico. Xa sabemos o vosso discurso contra a empresa e contra os traballadores. Capital de traballo. Por que non montou usted Gealsa, señor Bel, con capital de traballo? O traballo, a forza de traballo está a disposición de todos. O capital está nos bancos a disposición de todos. Ter capacidade para liderar e dar emprego e ser unha empresa internacionalizada como esta que é o orgullo de todos está a disposición de todos, según vos. Pero por que non o fixestes? Está claro, por ser así, de mente curta, sectaria e evidentemente por falta de capacidade. Señor Dieste. Por falta de capacidade. No, vamos a ver. A prepotencia. Faltaba ahora. Vale. Entonces, usted aquí incluso se insultou livianamente ao señor Alonso. Eu non quero entrar nun debate, pero tamén quero poñer as cousas no seu punto. E vou a seguir, moi ben. Moi ben. Moi ben. Eu que quero decir é que isto non sale do señor Alonso. Eu vivín outros anos en que moita xente veu xunta nós, moitas asociacións, moitos colectivos, falamos cos sindicatos, falamos cos traballadores. El nunca tuvo como meta eso, hasta ahora, que non sei por qué, pero é merecido. Aquí, esta moción entrou o 24, creo que, de abril, o 25 de abril de 2019. Non nos dou tempo de levála adiante. Hai moita xente que o quería. É vos populi no pueblo. A xente sabe valorar, a xente normal sabe valorar moi ben o que fixeron uns e o que fixeron outros. A calle está aí para decirlo. Un empresario que, aparte dos éxitos económicos, despois de casi 60 anos na empresa, que sempre pensou en Boiro, porque Boiro sempre estaba nas súas conversacións e na súa mente, que sempre pensou nos boirenses. Por iso,
hai que oílo e hai que velo, que sempre mirou por o progreso de Boiro e levar a Boiro adiante e ser un referente en Galicia, un referente en Europa e un referente no mundo. 4.931 empleos ten este grupo, casi 3.000 nesta comarca. Se multiplicamos por 4 ou 5 os indirectos, botadelle a conta. Do cual dá moito traballo os que traballan ali, 1.500 contratos anuales, tan solo no Bodeón. Non falo de Escurís, nin falo de outras empresas auxiliares que dan millóns e millóns de latas, millóns e millóns de caixas, millóns e millóns de estuches de traballo. Líder en España, en Europa e no mundo. Líder. Unha empresa líder en España, en Europa e no mundo. Igual que Frinsa, igual que Carregado, que ten unha calle en Ribeira, igual que outros empresarios que teñen a súa calle, sino polígono, sí. Leva o nombre de Boiro por todo o mundo. Unha persona que sempre quixo a Boiro. E despois, a mellor obra social, sabe de escalé? É axudar, sí, moi ben, os clubes deportivos, a asociacións como Cáritas, como a Cruz Roxa, a Asociación contra a Lucha contra o Cáncer, ou se queremos a Amigos, ou se queremos segmentar axuda á educación, axuda contra a drogodependencia, atención aos maiores, atención aos desfavorecidos, atención á muller, atención á infancia, á diversidade funcional, ao medio ambiente. Pero aparte deso, a maior obra social é dar traballo. Dar traballo é a maior obra social. Sí, dai sale todo. Dai sale a sanidade, dai sale que nos cobremos, dai sale todo, ainda que nós traballamos. Pero a alma mater dunha economía é as persoas capacitadas para crear empresas e os traballadores. As persoas capacitadas. E creo que eso o tuvo o señor Alonso. E o señor Alonso nunca abusou da xente. Todos os discursos do señor Alonso estiveron dirixidos e agradecidos cos seus traballadores e traballadoras. E hai que ir á fábrica para ver como lle queren as persoas maiores que se están a jubilar. Porque paleou berberecho con elas. Porque dormeu ali semanas e meses inteiros. Porque buceou a poñer as estacas debaixo do mar. Porque cerrou latas. E porque comía xunto con eles e levaba os bocadillos. Eso non o digo eu. Dino, a xente, incluso digo, o votamos de menos. O votamos de menos. E a da xente, todos temos defectos. Pero tamén temos virtudes. Pero a virtude do señor Alonso foi moi grande para o povo de Boiro e para Galicia. É un dos sectores privilexiados e que debemos defender e que debemos de conservar por os postos de traballo que xeneran. É máximo a nosa comarca, que temos dúas industrias punteiras no mundo. Punteiras no mundo. E dos que somos dependientes. O señor Alonso sempre dixo que non lle gustaría ter tanta responsabilidade el solo, porque o día que desaparecese isto, íbamos a pasar problemas. E sempre pensou e creeu en que vos, que sodes posibles emprendedores, que erades unha empresa tamén. De 100, 200 traballadores, de 40 ou 50, pero está por ver. Só está por ver. Eu aquí o que dou é datos. Casi 22 compañías que dan empleo. Eso non o fai calquera. Esa axuda aos demais. Uxo o deporte, as asociacións, non poden vivir. Viven do ayuntamento, basicamente, primeiro, e depois da Real Rianxeira, das súas economías. Tamén do traballo deles. Eu creo que sí, dá empleo. Se axuda a todos os colectivos sociales cantos pode, un presupuesto enorme, que non sei, pero debe pasar de 200 e pico mil euros, 200.000 euros ao ano. Se iso non é ser merecedores deso, eu non sei a quen lle vamos a rendir homenaxe aquí en Boiro. Ás pedras ou aos paus. Pero eu creo, sinceramente, señor alcalde, non se preocupe. Isto está facendo un acto de responsabilidade. É o seu grupo. Non sectarismo, ser un pragmático, realista. Eu son seu rival, non son seu enemigo. Lo sabe. Non son seu enemigo. E vamos a apoiar ao goberno no que haya que apoiar. Sí, tamén llevamos a criticar que non todo vai ser unha balsa de aceite. Vai ser unha balsa de aceite. Pero na vida é moi importante ser coherentes. Porque se pedimos esa coherencia social, que nos queda? Que nos van
dirigir as empresas? Quen lle vai dar traballo? Se nos falta, se somos sectarios. Si vivimos no século XIX, no estricto marxismo, absolutismo, na queima das empresas, como en Inglaterra, como pasou en España. Esos tempos xa pasaron. Están trasnochados. A mí non viña a facer aquí este discurso. Pero vale a pena, o merece luchar por este home e dedicarlle unha calle e que sexa fillo predilecto e moito máis. E poñelle unha estatua aí no medio do Boiro, no medio da plaza. Eso é o que merece. Eu non teño nada máis que decir. Depende. Como dicimos os gallegos, depende. Vale? Porque é o segundo turno. Nada máis. Nos vamos a votar a favor. Como es de... Hai que ser agradecidos na vida. Porque destruye calquera. Ora, facer, aportar á sociedade, eso non o fai calquera, Vos pensades que sí? Pois a la obra, a la obra. Moitas gracias, señor Díaz. Empezamos co segundo turno de intervencións. Señor Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu lamento, a verdad, os términos no que se está desenvolvendo o debate, porque, bueno, me sinto un pouco fora de lugar, sinceramente. Cando tomamos a decisión en Ciudadanos, o que fixemos foi valorar datos obxectivos. Datos obxectivos como quen e cantas entidades solicitan que se faga este recoñecemento, datos obxectivos como pois a aportación en términos cuantitativos da empresa ao tecido asociativo boirense e en ningún caso, porque así o entendemos, fixemos un totum revolutum. É dicir, o día que aquí teñamos que xuzgar a Jesús Alonso como persona e que en día Jesús Alonso a calquera outro, pois nos convocan ao pleno, vimos e o debatimos. E ao mellor o voto é en outro sentido. O día que teñamos que xuzgar como político, aparte de que, bueno, xuzgar en sentido figurado, pido que se me entenda, porque non somos quen para xuzgar a nadie, non? Pero valorar sería máis adecuado. O día que teñamos que valorar como político, igualmente, abrimos un debate e igualmente decidimos se merece ou non recoñecemento público como tal. Pero eu creo que hoxe se está valorando como empresario, como entidade que de algún xeito ten un compromiso social e apoio económico coas entidades que tan bons resultados están acadando nos últimos anos en materia de deporte de base, de entidades deportivas e culturais, e eu creo que non recoñecelo, pois non me parece de xusticia. Respeto absoluta e profundamente a opinión de todo o mundo, como non pode ser de outro xeito. Entendo que incluso hai tamén razóns obxectivas cando falamos de outras facetas da vida das persoas. Pero eu o que pido é que nos ciñamos a valorar única e exclusivamente o que hoxe está encima da mesa, que é a súa valoración no ámbito da aportación social que está facendo como empresario ao longo de bastantes anos a entidades deportivas. E, ademais, o recoñecemento, antes o dixen, e volvo a decirlo outra vez, como empresario de éxito, porque eu creo que seríamos o único pobo que, polas razóns que sean, pois non somos capaces de recoñecer ou de fixar uns modelos, uns referentes, cada un no seu ámbito, sexa na cultura, no deporte, na empresa, porque, claro, se mañán temos un campeón olímpico que ten a mala ocurrencia de meterse en política, probablemente vamos a ter que discernir entre se recoñecemos como campeón olímpico polos seus méritos deportivos ou polos seus méritos como político. Entonces, eu o que pido é que centremos o debate e que non nos vayamos polas ramas. Únicamente esta é a miña reflexión. Nada máis. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Ao señor alcalde que se dé a tempo neste punto, que vai ser o máis complicado, para que non queden malos entendidos,
porque despois os outros xa van rápido. Eu non me atrevo a decirle a nadie que é o que ten que facer, como fixeron os dous que me han antecedido. Para que nos queren dicir aos demais que é o que temos que facer, que é o que temos que decir. Eu non lle dixen a nadie, eu defendo o que eu aquí teño. E non calumnio, como me calumnaron a mí. Eu non calumnei a nada, como acaba de facer o portavoz do PP, que me meteron na cárcel. Que queríades vos máis que meterme na cárcel? Sempre peleaches por a ver se me metías en algún lado. E non encontraste sitio para mí. Pero ti posiblemente vayas para a cárcel. Non sei, para a cárcel, pero que unha querella tela non creas que te vai salir ben. Bueno, a cuestión está en que, vamos a ver, hombre, aquí estamos juzgando, eu juzgo un político, eu non estou juzgando a un empresario, porque senón tendría que dicir que cando colleron Al Capone, dicir, joder, cantas familias deixou colgadas. A forma de facer empresa non é só ser o máis empresario máis grande do mundo. Cai a Lehman Brothers, que era o banco máis forte do mundo, estoupou, todo o mundo se acatarrou, veu a crisis. Que non pase isto. Eu quería que houbera máis empresas. Jamás pode exhibir un documento onde eu lle fixen algún expediente real. Estudei. E teño aquí documentos que o proban. A primeira nave non podía cobrar porque tiña un expediente de 15 millóns e derribo. E fun a Eduardo Toba, que era amigo meu, foi moi difícil e pudo cobrar do Feoga 70 millóns. Eu con Alonso leveime moi ben, e ele tamén se levou un tempo comigo. O problema veu cando se quixo competir comigo na alcaldía. E entón quixo arrasar todo. E arrasou todo. Ou que non arrasou. Eu non vou ir a cousas de... como dicía un alto cargo do PP, e lo juro, porque non teño aquí o testigo, pero, dicía, é un tiburón. É un tiburón, é un tiburón. Colle e ele triunfou. Triunfou. Eu creo que agora, coa defensa que fixe aquí deste, ten a obrigación de facelo, creo que che vai subir o sueldo, pois resulta que eso non é o que estamos discutindo. Sí, ten unha empresa moi grande. E eu, gústame que se vexe por aí Rianxeira, Boiro e tal, sí, por que non? Pero eu quería que houbera máis empresas. E por eso perdemos 700 millóns do polígono industrial porque ao entrar ele estuvo retrasando. E tiña conseguido, aquí está a carta, Pérez Fernández, é o documento, porque eu falo con documentos, coño. Non quero traicionarme a mí mesmo. Pois perdemos 700 millóns. Para qué? Para desarrollar ali no sitio máis bonito de Boiro, ali no Bodeón, que ten un cuadro pintado castelao desa zona, na Museo de Pontevedra, que agora non se parece en nada. Era o sitio máis bonito, tranquilo, visibilidade, agora perderá. Non quixo vir para aquí, para o polígono industrial, quedouse co polígono casi completo, a primeira fase, non quixo vir. As outras empresas están todas na Puebla, no polígono industrial. Que empresa bichedes vos no mar da Ría da Rosa que se collera 10.000 metros ao mar? Recheu. Que biches algunha desas? A mí non me importa o poder que teña por atrás, ni a economía, ni me importa nada deso. O que non quero que os empresarios que ganen a igualdade de condicións. Porque os demais non poden mover unha tella, deixou para salvar o seu, deixou a todos carabote e cabo de que fora de ordenación. E non poden tocar unha tella sin pedir permiso. Esas son as verdades que están políticas, senón para que coño vimos a política. E isto non é, lle pode parecer mal a nadie. Non lle pode parecer mal a nadie. Mira unha cousa. O alcalde viuse obrigado a traelo, de acordo. Pero este, igual que foi coa ampliación de Geal, foi Carmelo un cirio, que ni Dios. Saben ben o que fan. Teñen marketing, alcalde. E sabían que isto iba a ocurrir dividir o goberno. Como no seu día casi me dividiron o noso goberno, que eu era alcalde. Poden Geal, coño, pero si, dicía ya xente, eu metíche, pero ver non me deixa emplear. Dicía todo, viña a dicirme pais que me votaban, non me deixa emplear. Esa é unha verdade. Entón, eu dixen aos compañeros que é unha treta, é falso, non quer, ese é para desgastarnos. Estaba de concejal. Claro, me obrigaron a levarlo. Dixo, pois, bueno, levámoslo ao pleno. A ver, modificamos aí. Pero claro, modificar non quería. Levantouse a consta en acta, levantouse e suspendiu a José xa, que xa o día seguinte coa amenaza. O mesmo fixo de Eira. Ten varias sentencias da nave firme, da nave do Recheo do Mar, a máis da cogeneración. Ganoulle esa Blanca, aquela señora do Paz. É toda a orden de derribo. De Eira e Ares, botaronlle aquí unha man
tomando acuerdo que era inejecutable. Botaronlle unha man. E pagaron todo o abogado, que foi un tal Monteagudo, todo eso. E que pasou? No 2011, dice, como lle botedes a deira, eu marcho de Boiro. Vos credes que son un empresario? Empresario, sí, pero a decencia esa. Viches algún empresario Cortizo, Paz Andrade, Fernández de Vigo, Cambón en Santiago, ou Amancio Ortega, presentados metidos a política? Viches. Eso foi de un día cagou, pero claro, saliulle ben, porque mirad, tiñamos aprobado o plan Barraña, o plan de Barraña, aquí, entramos agora en eso. Este, suspendido, estaba o plan Barraña, Carragueiros, que hoxe tendría de ficabilidade, é unha zona de Escarabote. Aquí están, publicado no boletín oficial. Chegou el, e aquí está tamén, suspendiu licencias. E que fixo? Metiu unha empresa, así calquera, eu sei, hombre, porque eu non son tan rico como ele, hombre, porque non quero esa riqueza, hombre, non a quero, non vai ben. Porque fixo unha trampa. Beira de Ría, Sociedade Limitada, comprando os terrenos. E el daqui, recalificándolle, cambiándolle. Podíase construir no que nos deixamos cada 300 metros. Cambiando a 1250. Que era eso de baixarlle de edificabilidade? Cal era o motivo? Porque nadie tiña 1250, solo gache gato, máis unha señora que tuvo que daba na esquina. Ese é calcular, desde ali, onde está ahora a Beira de Ría? No Bodeón, domiciliada, o 2003, o proceso de estudio, de ali. Tiña un testaferros, actuando aquí e actuando aquí. Eso sí, colleron un xuez a denunciar, eso é desigual. Sabedes que son as calles alquiladas de terreno, terreno para ir por chalés, porque pasamos todos por iso, só faltaría. Pero esas calles están alquiladas, firmado, pagándolle unha... Non se viu ninguna parte de España, por non desarrollar ese tal. E iso, Beira da Ría, ten a maior parte xa de propiedade, eso de aí. Pero iso hai que dicilo, ou para que temos a democracia, para que a transparencia. Aquí todo o mundo pode ser empresario, xa sabemos. Pero en igualdade de condicións. Pode ser alcalde tamén en igualdade de condicións. Non, porque as accións que fixo aquí como alcalde axudaron a engordar o peto e a empresa. E iso é o que é. Aquí un señor fai un casetiño e ten que pedir permiso, senón non vai. Ele métese para diante, sí, é valiente. Xa sabe que é ilegal, pero tira para diante. Entón, agora, eu vou terminar. Terminar xa, pero eu quero aclararlo, alcalde, non quero pasar isto así. A mí non me monea, levo moitos anos aquí, e eu non teño nada contra ele, pero que me están chamando ali que se lle pedir 600 euros, 600.000 euros, se me ofreceron 2003 que pedir o que quixera, cara. Eso sabe o deira tamén. Que pedir o que quixera, é no 2015 ou no 2019 tamén. O sea, que coño estado falando? Que está falando a mí, que non veño a aproveitarme o Concello. Quero pasar a historia como a persona honrada. Os meus defectos. E nadie pode dedicar máis calles a Boiro, mirad unha cousa, é a boirenses. Na miña época, é Norberto Pijuán, o conocedes? É Robertano Pérez del Río, o conocedes? De Boiro. Pérez Mato, nativo de Boiro. Martínez López, nacido en Boiro. Francisco del Río Romero, que era un mestre autodidacta e tal. Todos teñen as calles aquí, eu non teño ningún inconveniente, pero isto non é o que máis cartos teña, é o que mellor fixera socialmente. E en canto, agora termino xa, en canto as asociacións que firmarei, eso, en fin, respecto ao que fixeron, pero eso está promovido. E ademais hai unha cousa, as asociacións, como se van negar as asociacións? Necesitan cartos. E ademais as asociacións dan unhas subvencións que se desgravan, empresarialmente e de beneficia, pero despois tamén tens que levar a propaganda. Eu tuve un meu neto no voleibol de Boiro, e quedaron segundos por aí por España, andou paseando por España coa Real Sarrianxeira. Eu nunca lle dixi nada, moi ben. Pero aquí parece ser que os traballadores parece ser que non traballan. Se lle mandan os cartos a casa e non teñen dignidade. Están todos contentos, porque teñen que estar, porque é como a vaca de leite. Se está relajada, se dá ben de comer, come mellor. Rinde máis. É unha cosa. Eu non quero dicir eso. Sí, sei que xente
está contenta, pero outra moita, cuidado, tampouco podo falar. É sapo. Bueno, eu xa sei o que pasa. Todos sabemos o que pasa, nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señor Dores, só vos pediría que non fagamos calificacións nin dos presentes nin de xente que está aquí. Simplemente eso. Vale. Señora Dores. Sí, o que pasa que é difícil. Efectivamente, que era o que iba a decir. O que pasa que é difícil que cando trae unha proposta que vai a título individual para unha persoa individual, un recoñecemento, unha distinción individual, o maior recoñecemento que se lle poda dar unha corporación municipal a unha persoa, o difícil é, sobre todo, cando ten unha trayectoria por un lado empresarial, que non ya negamos, pero por outro lado tamén evidentemente política. Entón, é difícil, por eso dicía na miña primeira intervención que non iba a redondar nos deméritos que pudera ter este señor a respeito da vida social, pública e política que tuvo no noso Concello, porque entendía precisamente que non estaba aquí presente. Pero, por desgraza, o Partido Socialista trae esta proposta, que, por certo, señor Ruiz, o noso grupo, e xa yo dixen en algunha xuntanza que tivemos, non cuestionamos en ningún momento que vostede traia esa proposta que presentaron asociacións e colectivos deportivos a este pleno. Non. O que cuestionamos é o que vai votar o Partido Socialista en contra do criterio que segueu o Partido Socialista neste Concello durante anos e anos. Iso é o que realmente cuestionamos dende o noso grupo municipal. Por suposto que as entidades culturales e deportivas, e non nos teñen que dar lección a nós ninguén, cando a pasada legislatura en numerosas ocasións trouxemos distintos problemas da cidadanía boirense a este pleno para que puderan intervir, para que puderan ter voz, para que puderan, a través do Regulamento de Participación Cidadá, intervir, en moitos casos incluso ter que chegar á xusticia para poder asegurar que esa xente pudera intervir nos plenos, que ahora nos veña a decir que nós non, que decimos la participación cidadá con la boquilla pequena. No, para nada. En ningún momento dixen que esas asociacións e colectivos teñan dereito a opinar do valor que para elas teña a figura do señor Alonso, que están opinando desde o punto de vista deportivo. Que tamén dicía aquí a compañeira Raquel, e todo o beneficio que ten tamén de promoción empresarial, poder ir, por exemplo, no País Vasco, un club de nivel tan importante como o Club de Remo Cabo de Cruz, ir coa insignia e coa marca de Gealsa Rianxeira, ou é que no País Vasco non se comen latas? Evidentemente que se comen latas, evidentemente que coñecen tamén a empresa que genera postos de traballo no noso Concello, e que aporta un valor económico importante para o noso Concello, que non cuestionamos en ningún momento, pero non podemos, señor Carlos, separar a cabeza dos pés. Dende o punto de vista, no momento no que se está recoñecendo al señor Jesús Alonso, unha rúa do noso Concello, é o señor Jesús Alonso, para ben e para mal, con sus virtudes e cos seus defectos. E, efectivamente, cando temos que facer unha valoración política, no empresarial, no deportiva, no de apoio ao mecenazgo, sino unha intervención social do que supuxo a figura do señor Alonso ao pobo de Boiro, temos que facer con todas as consecuencias. Señor Velo, veu documentado, eu volvo a insistir que por decoro e pola idade dese señor non vou facer enumerar todos aqueles deméritos que todos e todas nós coñecemos, e que mesmo o saben perfectamente. Efectivamente, hai calles en Ribeira a un empresario por unanimidade do conxunto da Corporación Municipal. Polos motivos que sea, eu os descoñezo, non me vou a poñer a valorar o que pasa en Ribeira nin a figura de ninguén. Faltaría máis, me chega con valorar o que pasa de Ponteveluso ao Pontellón. Pero, efectivamente, polos motivos que fora, consigueuse por unanimidade. Aquí, sen embargo, ao partido que acabamos de poñer de alcalde fai 6 meses, de repente xa ten en contra os grupos que o puxemos como alcalde para o nombreamento desta rúa a esta persoa.
que ten un gran valor esta empresa a nivel económico en toda España, mundial, internacional. Me parece estupendo que yo recoñeza a Asociación de Empresarios Pepito Las Palotas de España internacional ou que faga falta. Pero aquí, a Corporación Municipal de Boiro ten que facer un conxunto e unha valoración completa desa persoa desde o punto de vista social, político e empresarial. E hai unha pata que lle sobra. Entón, dende logo, non pode contar con o noso apoio ao respecto. E non é que dé traballo, é que a xente, as mulleres que se levantan todas as mañás, teñen que ir a traballar, teñen que ir ganarse o sueldo, e iso que genera riqueza no noso concello. O conxunto, como decíamos no meu primer turno de intervención, o conxunto, e incluso o conxunto do pobo de Boiro. E a respecto de que algúns que decían aquí con respecto ao deporte, do que aporta o deporte e a cultura e demais, mira, eu tamén do deporte tamén teño que dicir que o éxito deportivo deste concello, de moitos clubs deste concello, non é algo esporádico que pasara 5 anos para atrás ou 6, é o traballo constante de moitos anos apostando polo deporte, dende o concello, dende os distintos responsables que houbo no concello, dende o traballo inmenso que realizan os clubs e as entidades de base, que empezaron todos con escolas deportivas e despois, pouco a pouco, todos foron subindo e, efectivamente, os patrocinios máis grandes chegan cando estás no alto tamén, que cando se está no baixo teñen que ir os papás, as mamás, os veciños, o propio concello a aportar recursos para que esas entidades deportivas podan ir crecendo para xerar deportistas de alto nivel. Por suposto que recoñecemos toda a capacidade desas entidades para propoñer o que consideren oportuno. E nós, como concelleiros e concelleiras, temos que facer un análisis conxunto. E, evidentemente, o Partido Socialista, no primeiro turno de palabra, só se escudou na proposta das asociacións, pero non dou ni un só argumento de por que, despois de tantos anos, o Partido Socialista de Boiro ter en conta unha posición en concreto con respecto á figura desta persona e o que supuxo para o noso concello, ahora mesmo estes 5 concelleiros do Partido Socialista vayan a votar a favor en contra, precisamente, do criterio dos seus compañeiros durante anos e anos da vida municipal do noso concello. Por iso, volvo a redundar que estamos a tempo, que, por certo, me decía tamén Luís, que por que non se falara cas entidades. Eu, nunha xuntanza que mantuve en Compostela, lle dixen que podíamos falar con esas entidades conxuntamente. Lle dixen, incluso en aquel momento, a proposta concreta de que poderíamos recoñecer o labor da empresa e non o labor en concreto da persona por todo o que argumentei nos 2 puntos de intervención e, sin embargo, ustedes seguiron ca proposta tal cual, terán os seus motivos, pero, dende logo, non están sendo coherentes coas bases socialistas e co que opinou o Partido Socialista durante todos estos anos. E, ademais, como xa lle dicía, se chegamos a saber fai 6 meses que íbamos a estar neste pleno, pois non sei quen estaría gobernando neste concello. Pero, desde logo, non o iba a ter tan fácil como o deixamos no seu día por parte do noso grupo e de outros grupos da corporación que cederon o seu voto que lle prestamos, que lle dixen fai 6 meses, pois precisamente porque entendíamos que se iba a facer un goberno de esquerdas e non que estaría sometido a outro tipo de poderes que, dende logo, non entendo eu como 6 meses despois xa poda caer en este tipo de tentacións, de quedar ben a quenes, bueno, pois, efectivamente, non sea o normal o que debera defender o Partido Socialista. Moitas grazas, señora Torrado. Señor Ansuá. Sí, ben, entendemos que otorgar así unha distinción de fillo predilecto dun pobo a unha persoa, pois ten que ser, evidentemente, a persoas con actitudes tolerantes e democráticas. Señor Ansuá, só se está falando de dedicarlle unha calle, non de fillo predilecto. Bueno, ben igual, ben a caído o que quero dicir. Poñendo o entorno. O que quero dicir é, a todos nos gustaría
que os nosos fillos, que as futuras xeracións pasasen por esa calle e ver que esa calle está dedicada a persoas que teñen ese carácter, que teñen ese talante. El demostrou con feitos, porque o que contan ao final son os feitos, que non ten ese carácter, que non ten ese talante. Aquí, todos os grupos de esquerda, nas sucesivas mocións que viñeron durante todos estes anos da Lei de Memoria Histórica, todos votamos a favor de que nos monumentos, nas rúas e nas prazas públicas non figurasen nomes de xente que non ten eses valores. É, por eso, agora criticable que no PSOE, que sempre asinou esas mocións, pois que non este do lado pois de cumprir con esa Lei de Memoria Histórica. Porque xa digo, no fondo, se queremos ir ao fondo da situación, todo ser humano debe de deixar un mundo mellor que o que colleu. Non se pode coller e aproveitarse e facer do que se dicía ao comezo. Unha persoa non é solamente un empresario, non é solamente un político, ao final é un compendio que é o que demostran despois os feitos, o que estamos analizando aquí, e por eso criticamos. Otorgar esta distinción a unha persoa que o maior mérito, que un dos méritos é o valor económico, pois parecenos algo moi pobre, porque entón chegaremos a que nos nosos povos, nos nosos concellos, pois acabemos cheos de rúas de, pois non sei, Florentino Pérez, Amancio Ortega e nomes similares. Penso, e volvo a dicir o de antes, non son os valores acaídos pois para deixar para o futuro. Dicir que dicía o portavoz do PSOE que eran 19 asociacións, dunhas 300 que hai en Boiro, pero dicían que eran 19 asociacións. Eso, evidentemente, é ilícito, faltaría máis, está no seu dereito. Ahora, tamén habría que decir, polo menos que son socio de algunhas, que esa decisión tomaron as directivas das asociacións. Non sei se en algunha delas pois as tomaron en asamblea. Decía o portavoz do PP que xeneran emprego, que son líderes. Sí, evidentemente. Nadie nega o contrario, pero non pode ser a calquer prezo. Todo ten que ter un límite, todo ten que ter un límite. Dicía tamén que era o nome de Boiro polo mundo adiante. Bueno, hai que lembrar que polo mundo adiante tamén estuvemos, o nome de Boiro estuvo fai 8 anos, cando na sexta saeu pois o feito este que estamos nomeando, da actitude antidemocrática. Solo faltaba hoxe, para máis vergoña do noso povo, que estuvera aquí a sexta, grabando tamén como se lle otorga pois eso, unha rúa a un veciño que tratou de coaccionar nunhas eleccións pois o voto dos cidadáns e directamente o voto dos seus empregados. O medio ambiente, sí, pero bueno, os feitos, unha vez máis, e volvo de antes, os feitos son os que contan, os verquidos ou os recheos que hai na zona do Budión, pois tampouco demostra moito deso. Repito unha vez máis, esa se dixo antes, a todo isto non é nin revanchismo, nin nada polo estilo. O gallá houbera moitos máis empresarios, pero que cumpran con todas esas normas e que sexan exemplares. E para rematar, pois, dicíanolo esta semana, dá a sensación de que estamos a valorar darlle un premio ao neno que trae a pelota para xogar no recreo. Todos de pequenos, había un crío sempre que era o que traía a pelota, e claro, era o que había que deixar xogar. Xogara ben ou mal, había que deixalo xogar. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Soares. Señor Fajardo. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos e a todas. Un saludo ao público presente. Bueno, parece que se está máis valorando aquí a parte política do señor Alonso que os 60 anos de empresario, non? Eu quero ir por a liña que comenzou o meu compañeiro Luís, que nós temos que ser responsables ante unha petición popular tan evidente, non? É dicir que con data 25 do 4, efectivamente, de 2019, un total de 19 asociacións e colectivos de diferentes ámbitos formularon unha solicitude para o nomeamento de Jesús Alonso Fernández como fillo predilecto deste concello e para que se dedicara unha rúa, praza ou edificio público.
con data 27/11 de 2019, fun notificado da resolución da Alcaldía número 1078/2019, con data 15/11 de 2019, do meu nomeamento como instrutor do expediente administrativo por o referido nomeamento. Unha vez realizadas as correspondientes indagacións a través das fontes bibliográficas, hemerográficas e orais dispoñibles, débense ter en conta os seguintes méritos de Jesús Alonso Fernández Boiro, 1929, fundador e presidente honorario do Grupo Gealsa Rianxeira, a hora de avaliar a posibilidade dunha homenaxe por parte do Concello. A súa traxectoria empresarial de máis de 60 anos, a súa capacidade de emprendemento e de liderado, que o levou a ser propietario dun modestísimo taller de confección de prendas de punto creado en 1954 no barrio boirense de Cima de Vila, a ser o fundador e presidente do Grupo Gealsa Rianxeira, formado por máis de 20 sociedades vinculadas cos sectores conserveiros, textil, eólico, inmobiliario, pesqueiro, enerxético e de servizos. A súa importante contribución a crear emprego en Boiro en toda a comarca do Barbanza a través das súas empresas. A súa contribución a proxectar de cara ao exterior unha imaxe positiva de Boiro e de Galicia por medio das dúas industrias, caso da conserveira Gealsa, líder no sector conserveiro español e europeo. A súa implicación no desenvolvemento do tecido asociativo deportivo de Boiro a través de patrocinios sostidos ao longo do tempo nas entidades que antes mencionou o compañeiro Luís. E o seu apoio a diversas actividades e eventos organizados por entidades locais como Cruz Vermella, AVE, Asociación contra o Cancro, Amicos, Cáritas, etc. Pero eu, aparte de todo isto, quería ir un poquinho máis alá, a ver se lle vale ás compañeiras que, con todo o respeto, escoitei nas súas intervencións. Eu, sí, son traballador de Gealsa desde fai 25 anos. E as únicas, os documentos que aí presentou a compañera Raquel están aí, non os vou discutir, nin o que saleu na sexta. Foi verdad que saleu todo eso. Eu non veño aquí a discutir todo eso. Pero dos 25 anos que levo traballando nesta empresa, os únicos carteles que peguei eu foron os de Comisións Obreiras, que, por certo, é o primeiro sindicato de España, que, por certo, acaban de ganar as eleccións tamén nesta mesma empresa, elegindo os traballadores de 21 delegados a 14 deles. Que, por certo, aí hai liberdade sindical en esta empresa. Cousa que en outras, do mesmo sector, que compiten directamente con Gealsa, desgraciadamente non pasa iso. E incumplen os convenios sistemáticamente e, sin embargo, fanlle homenajes sin ningún tipo de discusión e de polémicas. Non sei se este pode ser un argumento máis que pedía a compañeira Dores que pode valer. Aí hai liberdade sindical. Eso pareceme importantísimo para os traballadores. E como digo, non solamente se me respetou, por suposto, toda a miña larga xa vida laboral en esta empresa, sígueseme respetando ahora indo en outras listas, en este caso do PSOE, moi orgullosamente, por certo, e ca cabeza moi alta, e agora seguirei pegando carteles do PSOE, porque en Comisións Obreiras xa non estou, e teño que decir que estuven nos distintos órganos de dirección antes da Federación Agroalimentaria e agora da Federación de Industria, a nivel tanto galego como nacional. Cunha liberación parcial que se me seguiu respetando sin ningún tipo de amenazas, nin de chantajes, nin nada por estilo que aquí se nomeu. Por eso quería destacar eso, para que se teña en valor, eu penso que tamén é outro argumento que me parece importante destacalo para sumarlle a todo o que antes
aquí se formulou. Porque eu, no meu paso por este mundo, sempre irei coa cabeza alta e para min a honestidade, a humildade e o sentido común, sobre todo, para levar a cabo este tipo de non iniciativas, sino de darlle trámite a iniciativas populares, pois quero seguir tendo este sentido común, esta humildade, esta sensatez, e indo coa cabeza alta por o transcurso desta vida, que será o maior legado que eu lle poda deixar e a mellor herencia aos meus fillos. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Fajardo. Señor Dieste. Bueno, vou empezar cunha pregunta. Por que non se nombrou fillo predilecto? Cal é o trámite? En pleno, non? É porque non se fixo sesión extraordinaria? Vale igual, non pasa nada. Non pasa nada. Vou unha puntuación. Galicia conservas sin recheo sería imposible. Sería imposible. A economía galega sin os recheos, porque onde vai levar usted unha fábrica de conservas? A Madrid? Ou Courel? Alá xunto aos seus... Non, xa está ben. Hai recheos no porto do Cabo de Cruz que son útiles para os mariñeiros, recheos en Escarabote que son útiles para os mariñeiros, recheos na Puebla, en todo Galicia. E así creceu o mundo do mar en Galicia. Pero non só das conservas, dos mariscadores, da pesca artesanal, da pesca a flote, todos. Gracias a inversións ben feitas, e aí nos mantemos. Temos que manter as industrias conserveiras. Temos problemas as enerxéticas. Temos problemas con todo, pero que non nos toquen as conserveiras. E vamos a decir unha cousa, para rematar. Eu concordo con Fajardo. El explica desde a súa perspectiva sindical, e así é. Valores. Se falaron de valores aquí. E ti sabes, Fajardo, que os valores que nos enseñaba o señor Alonso era libertad. Era ser coherente. Atender a todo o mundo. Política empresarial aberta, de ideas abertas. Por ali pasou desde Fidel Castro, Antolín Sánchez Presedo, que nos resolveu un gran problema a Boiro. Pasou Touriño, meu profesor, por certo, o profesor. Pasou Fidel Castro, pasou Fernando Blanco, do Bloque. O señor Quintana se tuvo unha especial relación con él, con todo o mundo. Na empresa nos enseñaron que cabemos todos. Respetar todas as ideas. De feito, ali, sea desde o puesto máis de base ao máis alto, hai persoas que pensan de forma distinta, pero que se aprecia ali, que o que se debe apreciar en este pleno, son as capacidades, os valores e o traballo da xente. Non as ideas políticas. Eso é a parte. O mundo con esas ideas políticas non vai a ningún lado. É eso, a política de entender a xente, de escoitar a todo o mundo, de tratar ben a todo o mundo, é o que nos enseñaron ali. É unha cousa que digo aquí, que nunca deberemos de olvidar, porque os mundos volven a eso. As novas empresas, as grandes empresas, volven a eso. E eso de tiburón, eu non o consinto a nadie. Porque é unha persona como a vos e connosco, os vosos defectos e que as súas virtudes. E na vida, vai moi ben ao que non toma decisións, ao que se está quieto, ese non se me olla. Pero cando se toman decisións, hai decisións que non gustan, pero as decisións sempre beneficiaron a maioría de Boiro, a maioría da xente de Boiro, a maioría do Barbanza, a maioría de Galicia, e valvamos a bandeira, lle guste ou non. Nos non manchamos bandeiras como os manchades vos, de rojo. Levamos esa bandeira por todo o mundo. A bandeira que ten que ser. Moitas gracias. Moitas gracias. Gracias, señor Gueste. Vamos a votar a emenda de Boiro Novo, donde propón de cambiarlle de nome a Avenida Empresario Jesús Alonso Fernández a Rúa Industria da Conserveira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Muy bien. Vamos a proceder queda anulada a emenda. Vamos a votar a proposta inicial. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Gracias. Vamos ao punto número 4, a aprobación inicial da ordenanza municipal de circulación. Abrimos o primeiro turno de intervencións. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores, señora Suárez. Sí, vale, gracias. Gracias, señor presidente. Ben, simplemente anunciar que o bloque neste punto da aprobación inicial da ordenanza de circulación que se vai a ter, porque revisándoa vimos que caben alegacións, vemos que hai algunhas partes que están incompletas, que faltan datos, e entón, como pretendemos facer alegacións para mellorala, pois é o motivo polo que nos imos a ter. Gracias. Moitas gracias. Señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Como se di, na proposta, o que se propón é a aprobación inicial desta ordenanza municipal de circulación, con ela o que se pretende é regular a circulación no ámbito específico do noso municipio e que se fai especialmente necesaria esta ordenanza a hora de poñer en práctica medidas que, aínda que novidosas no noso concello, sí que teñen contrastada a súa eficacia en moitas cidades e moitos concellos máis pequenos. Estas medidas e a súa utilización, como pode ser a zona azul gratuita ou como pode ser a zona express de aparcamento, pois están contempladas nesta ordenanza para poder poñelas en funcionamento. A norma pretende regular tamén outros aspectos, como poden ser o espacio reservado para o estacionamento de persoas con mobilidade reducida, as reservas para carga e descarga ou as zonas peonís e a súa utilización, entre outras. Como digo, propónse a aprobación inicial para, a continuación, sometela, como xa dixo a compañeira, á exposición pública, momento no cal se poderán propoñer as reclamacións ou suxerencias que se estimen oportunas ca intención de enriquecela e, se é posible, mellorar esta ordenanza que se aproba inicialmente. Por favor, manteñan silencio. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Bueno, nos vamos a votar en contra desta proposta do Goberno. En primeiro lugar, porque hai medidas que penso que temporalmente sexa zona express, sexa carga de descarga, carga e descarga, o tempo mínimo de 1 hora e media non o compartimos. Creo que hai pouca flexibilidade, unha rigidez temporal, funcional, de localización desas medidas. Bueno, non sabemos ben, eu creo que había que flexibilizadas porque poden prexudicar un pouco o comercio. Eu creo que había que dar máis tempo en eses parámetros que eu lle estou dicindo. E algún máis que deben de repasar. Outra cousa é que non está regulada esa velocidade dos monopatíns estos que van con motor, que xa se están regulando por aí. Eso non está regulado, me parece, a velocidade. Xa me dice que están poñendo 25 km por hora, que me parece exagerado, si está prohibido andar por as aceras, pero en calles moi limitadas de sentido único, donde o trasvase de xente é moi curto para cruzar a acera, aí podemos ter un problema, como de feito, creo que xa hai un morto, me parece, por Barcelona por estes motivos, iso de volverlle a dar unha volta e a carga e descarga, eu diversificaría entre mañán e tarde poñendo en horas, vamos. É unha idea que lles dou. En principio non nos convence, porque así o que vamos a conseguir é ir máis ao peto dos ciudadanos. O sea, eu creo que as medidas temporales, 15 minutos é pouco para o express. Eu creo que os minusválidos en hora e media, imagínese usted que vai a facer unha terapia de mobilidade. Unha hora e media non lle dá. Segundo, suspender
suspender a un minusválido da tarxeta, me parece que pon ali, suspendelo, me parece que lín, me corrixe se está na página 21 ou 24, non o sei, non o recordo agora, aparte de multalo, suspendelo, miradeo, vale, porque é un dereito fundamental. En hora e media, se unha persona ve ao gimnasio a facer unha terapia, non lle vai a dar tempo, porque é unha persona con capacidades reducidas. Eu creo que eso hai que mirar o grupo. Eu sí, intentaría aumentar as plazas de aparcamiento. Eu creo que o ratio, sigo opinando mesmo a miña proposta, o ratio por alquiler, unha mínima rotación non chega a 10 céntimos, sendo gratuito por coche aparcado, donde sexa posible, non? Primeiro vamos a crear aparcamentos, e eu creo que eses tempos hai que darlle tempo a xente a estar en Moiro a comprar, vale? E despois, bueno, non causar máis prejuicios, porque en 15 minutos, entre que se colles o tico ou se hai que coller, non sei, o metes no coche, o volves a tal, e cual eso non dá para moito. Eu daríalle unha volta a esas medidas, non? Nós de momento non aceptamos, eu creo que é unha proposta razonable, non é un non por non, sino que facemos propostas, non? Entonces, eu creo que eso que había que darlle unha volta, porque é importante, vale? Porque, eu creo que se pode facer. Moitas gracias, señor Deste. Señor Rodríguez, segundo turno. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente, o que queremos aportar en relación coa proposta de goberno ten que ver ca implantación ou ca observación dun período de tolerancia a hora de poñer en funcionamento a zona azul. Hai que ter en conta que, bueno, require un período de adaptación por parte dos usuarios dos vehículos, e a entrada en funcionamento de un momento para outro, e ademais coas limitacións horarias que así a bote pronto parecen pois quizás demasiado estrictas, poden xenerar pois digamos disgusto entre os usuarios, o malestar, porque podense traducir en sancións, podense traducir en consecuencias que, bueno, que non son precisamente, entendo, as que se buscan. O que se pretende facer un ordenamento, unha regulación do tráfico, e a veces hai que facelo de maneira gradual, porque tamén se necesita que se faga esa adaptación. Entendemos que hai que velo con bastante máis detalle. Quizás non discuto que vos o virades xa, pero baixo o noso punto de vista entendemos que é unha cuestión suficientemente delicada e a unha ordenanza sobre mobilidade, sobre seguridade viaria, require un tratamento máis amplio, máis sereno e máis consensuado. Esta é a razón pola que nos vámonos a abster. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Señora Dores. Gracias. Sí, unha explicación de voto. Nos ímonos a abster. Efectivamente, coincidimos tamén co apuntamento que facía o señor Dieste. Entendemos que hora e media para poder moverse calquer persoa con mobilidade reducida non se pode cumplir con normalidade en xeral, porque precisamente si ten unha mobilidade reducida por algo e o que outros facemos en media hora, outros necesitan hora e media para podelo facer. Entón, isto é unha aprobación inicial, evidentemente caben alegacións, intentaremos aportar na fase de alegacións o que consideremos oportuno, e, por outra parte, tamén vexo que é unha ordenanza que, por unha parte, hai un réximen sancionador que nos parece excesivo. O Concello de Boiro, precisamente, xa se luce por ser un dos concellos que máis multas impón e que máis recauda por multas. Entendemos que na aplicación dun novo regulamento de aplicación ao Concello de Boiro, pois creemos que debe de ser un régimen sancionador pois moito máis adecuado e máis flexible, non?
Polo tanto, pois nos vamos a abster, tamén porque non temos moi claro como se vai a executar na práctica, porque aquí estamos aprobando pois un papel, unha ordenanza, pero despois hai que leválo á práctica, hai que ter efectivos para podelo levar á práctica, efectivos personais, efectivos materiais, equipamento nas rúas, facer as distintas inversións que se requiran a hora de levar á práctica todo este tipo de actuacións, e ainda vemos a cuestión un pouco verde como para poder darlle o visto bo. Entón, nada, nos vamos a estar nesta primeira fase inicial á vista de que se poda mellorar este documento. Gracias. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel, non? Señor Ruiz. Gracias. Bueno, pois, se se confirma o voto contrario do Partido Popular, non hai presentación de alegacións, nin corrección de errores, nin nada que se lle pareza, porque non se vai aprobar esta primeira proposta que traemos aquí. Sei que hai dudas, pero, bueno, para eso está a exposición pública, para intentar correxilas e melloralas en todo caso. A zona azul gratuita témola consultado cos empresarios, estaban totalmente de acordo. A zona express de aparcamento de 15 minutos é para esas zonas especiais e particulares onde se fai necesaria ese tipo de aparcamento, non é para ir ao supermercado, claro está, é para facer esa parada express, e onde, como xa coñecemos, está funcionando, como decía, en outros lugares. En cuanto a hora e media da zona azul para persoas con dificultade de mobilidade, bueno, as persoas con dificultades de mobilidade teñen as súas propias plazas, non obrigatoriamente teñen que utilizar a zona azul. Bueno, todos ese tipo de correccións poderíanse levar a cabo se se aprobara inicialmente e se sometiese a exposición pública. De todas maneiras, se isto non é así, eu quero emplazar o resto de grupos políticos a que, por favor, fagan as súas aportacións e co conxunto de todo o mundo intentar aprobar unha ordenanza de mobilidade que mellore a circulación na zona do noso concello. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste. Bueno, pois, molesta votarmos en contra. Nos xa fixemos parte das alegacións, pero que non lle molesta. Fixemos aquí en vivo, en directo, con luces e taquígrafos. E, bueno, se falaran con nós, pois, e consultaran, pois non habería problema. Bueno, uns se queixan de que non consultan con eles, os outros botan a culpa de que estades consultando todos con nós, pero, bueno, a verdad que parece que non consultan con nadie, pero, bueno. Moitas gracias. Bueno, eu simplemente facer dúas anotacións para contestar ao señor Dieste e no tema do artículo 12 de reservas para persoas con mobilidade reducida. No punto 4 fala que o uso indebido de maneira reiterada da tarxeta de persoas con mobilidade reducida poderá ser sancionado ca súa suspensión. É dicir, o uso indebido. Todos sabemos que moita xente fai un uso indebido de forma moi reiterada e pode chegar a ser unha suspensión, pero non ten por que ser. Pero, bueno, e a segunda... Sí. E despois, bueno, decía do tema dos patíns, monopatíns e semellantes, bueno, pois sí que aparece reflexado xa no artículo 23 e sí que no punto 3, apartado B, sí que aparece o da velocidade que adecuan a velocidade ao paso para unha persoa. En ningún caso se poderán superar os 10 km por hora. A verdade é que é unha pena que non se aprobe esta ordenanza municipal. E, bueno, simplemente como anécdota, decir que en outros concellos limítrofes a este se levou a cabo, por cierto, gobernado polo Partido Popular, e nos felicitaron por levala, porque está funcionando ben. Pero, bueno, xa vendrá noutra ocasión. Moitas gracias. Unha cousa, eso de similares, o que leva detrás non leva o motor. Bueno, pasamos ao punto número 5. Perdón. Tranquilo, hombre. Vamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias.
Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 5, aprobación inicial da modificación de regulamento orgánico municipal para a creación da Xunta de Portavoces. Abrimos a primeira turno de intervencións. Señor Rodríguez. Estaba atendendo a concelleira. Estamos xa no punto 5, aprobación inicial e modificación do reglamento orgánico municipal para a creación de Xunta de Portavoces. E ábrese o primeiro turno de intervención, se quere falar vostede. Señor Velo. Quere falar, señor Velo? No. Señora Dores. Ten a palabra, señora Dores. Sí, bueno, temos unha emenda a esta Xunta de Voceiros e nos parece que o contido da Xunta de Voceiros é demasiado, se me permite esa expresión, light, a hora das funcións que debe conter esa Xunta de Voceiros, tendo a peculiaridade desta corporación municipal que se está gobernando con 5 concelleiros. Entendo que por máis transparencia, para poder facer máis gestión municipal, pois creemos que esa Xunta de Voceiros ten que ser complementada con outro tipo de funcións máis concretas. Esta proposta xa vola pasamos previamente, vemos que non está incorporada na orden do día con estas funcións, traémola vía emenda porque, evidentemente, son cuestións que creo que son importantes ter en conta, especialmente nun goberno que está só conformado por 5 concelleiros, para que haxa máis transparencia, para que efectivamente poda haber máis capacidade de seguimento e de participación dos grupos e poder sacar adiante os proxectos, temos que, de algún xeito, ter máis información e máis capacidade de gestión e transparencia. Por iso entendemos que temos que ampliar esas funcións que propón o Goberno municipal. Por certo, era un dos acordos que tiñamos, o da creación desta Xunta municipal de portavoces. Vou enumerar as funcións, que creemos que tampouco non é nada de outro mundo que plantexamos que se incorporen nesa Xunta de voceirías. Por unha parte, un seguimento da execución dos acordos plenarios adoptados polo Pleno da Corporación, un seguimento da xestión do alcalde e do seu equipo de goberno, fiscalización do cumprimento das obrigas municipais en materia de transparencia e de información pública e bo goberno, recibir información sobre o estado de execución de obras e proxectos urbanísticos no termo municipal, fiscalización da actividade municipal con carácter xeral e, en particular, con determinados expedientes administrativos que enumero a continuación, como poden ser procesos selectivos, a contratación administrativa, licencias de obra, a xestión económica e mesmo tamén calquer outro tipo de demanda veciñal que ao mellor non vira aquí a ruegos e preguntas, traendo bastantes cuestións de índole menor, si cabe, en ruegos e preguntas que poderíamos ter despachado na Xunta de Voceiros, que por outra parte é unha reunión que se mantería para cooperar co Goberno municipal en cuestiones de índole máis puramente administrativas e non tanto políticas como facemos na sesión plenaria. Moitas gracias, señor Rodríguez. Vamos a dar a palabra ao secretario para facer unha matización respecto a isto. Respecto a esta proposta se planteou a inclusión, o que pasa é que plantea moitas dúdas en canto a súa legalidade, digamos, ou procedencia polo seguinte. A labor de fiscalización do Goberno está atribuída expresamente ao Pleno da Corporación, o 22.1a, creo que a lei de bases establece que corresponde ao Pleno a fiscalización da acción do Goberno e, ademais, é unha competencia indelegable. Ao mesmo tempo, hai outras disposicións, como pode ser o artigo 59 da Lei da Administración Local de Galicia, que impide a creación de órganos que dupliquen outros existentes ou dupliquen as competencias de outros existentes. No caso de que se quixera facer así, habería que regularizar as competencias de ambos para que non se dese esa duplicidade. Esa cuestión se planteou ao Goberno e, en principio, decidiron deixalo fora. Isto non quita para que se poda plantear en trámite de exposición pública e, se analice con máis detenimiento e se informe ao respecto. Pero o motivo foi ese, sí que se consultou e foi por este motivo. A mí non se me informou desa proposta que eu traslado ao Goberno municipal en concreto de cales eran os impedimentos que poderá existir e, de todos os xeitos, se a palabra é
fiscalización por ser unha competencia plenaria, podemos utilizar outro tipo como seguimento, apoio, actividade administrativa, na función de ser, que son consciente que evidentemente a Xunta de Voceiros é un órgano consultivo, evidentemente non é un órgano Pero estabas a pensar como órgano incluso que creo que se dio ao principio de negociación política e demais. É dicir, incluso no reglamento orgánico e demais está previsto a posibilidade de celebración de sesións plenarias para que se dé conta da acción da Xunta de Goberno e outros órganos municipais. Por esta cuestión se planteou que non se lle vía encaixe a meter estas cuestións de fiscalización. Xa repito, se pode plantear na exposición pública e se ve con máis detemento que se pode facer ou se plantean algún tipo de modificación respecto ao proposta inicial se pode valorar, obviamente. Moitas gracias. Señora Suárez? Non? Señor Ruiz? Gracias. Sí. Propónse a modificación do Regulamento Orgánico Municipal para a creación de Xunta de Portavoces. Este xeito que pretende o Goberno é contar cunha nova ferramenta que tendemos a axudar a levar a cabo e facer máis fructífera a política municipal a hora de acadar consensos en beneficio dos veciños. É unha ferramenta que temos solicitado como grupo estes últimos anos, así como teñen solicitado tamén outras forzas políticas. Somos coñecedores de que está implantada en outros concellos con bons resultados e, polo tanto, non está de máis aprobala tamén aquí e votar man dela sempre que sexa oportuno. De por que non se levou a cabo a suma destas solicitudes que plantexa Boiro Novo? Bueno, pues, a contestación acaba de dar xa o secretario. En período de alegacións, bueno, pues podemos estudiar a fórmula de encaixe, como ben di el, e sumar estas solicitudes á proposta inicial. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. A votar en contra desta Xunta de Portavoces. En primer lugar, creo que o Concello de Boiro, ainda que parezca mentira, non necesita un órgano máis para entendernos. Eu creo que un órgano formado por portavoces con discrepancias, como os que vemos hoxe no pleno aquí, crear un órgano máis para non chegar a acordos, non chegamos aos plenos, non chegamos ás comisións informativas, facemos ruedas de prensa, creo que non fan falla. En segundo lugar, eu creo máis na libertad do goberno e do alcalde para falar cas distintas opcións políticas para chegar a bo término no Concello. Evidentemente, eu firme de todo o mundo. Pero, evidentemente, se eu teño un proxecto que podo ir eu con usted, ou podo ir con a señora Dolores, pois o lógico en política que cho tarde. Eu creo que é un órgano que non vai a servir máis que para redundar tautologías, redundar no mismo. Non creemos en eso. Creo que se usted me chama, eu vou, falamos, o recibimos. Eu creo que, independentemente, eles, igual eu creo que esa é a fórmula, porque non todos temas, ideolóxicamente, compartimos moitas cousas. Eu creo en ese tipo, non por haber máis órganos de goberno, chegamos a acordos primeiro. Creo en esa máxima, nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de palabras, señor Rodríguez. ¿No? Señor. Sí. Gracias, señor presidente. Moi brevemente. Bueno, eu creo que si hai que crear órganos é precisamente porque o normal é que haxa discrepancia. Porque da discrepancia é onde sale a evolución e onde sale a mellora dos procedimentos. Por lo tanto, bueno, polo feito de que discrepemos, pois desa maneira nin celebraríamos sequera nin xuntas informativas, nin comisións de goberno, nin comisións de goberno, nin plenos, nin nada que se lle pareza, porque precisamente a discrepancia é un pouco a situación natural, por decirlo de alguna maneira. Bueno, nos imos a votar a favor da Ciudadanos Boiro vai a votar a favor da creación da Xunta de Portavoces, porque creemos que é un órgano que é fundamental para, de alguna maneira, o seguimento das labores de goberno, da evolución das decisións que se toman nos plenos municipales e, polo tanto, nos vamos a apoiar a creación deste órgano que, a vista do documento que aporta Boiro Novo,
entendemos que manifestamente mellorable e por iso pedimos que, independentemente, como decía a compañeira Dores, de que a terminoloxía non encaixe co regulamento ou coa lei, pois se faga encaixar e se dote destas outras atribucións que permitan que o órgano teña moitísima máis capacidade e sea realmente efectivo. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Eu vou votar a favor porque todos os órganos que se crean é precisamente a esencia da democracia, onde se pode chegar aquí aos plenos a non ter moito conflito, se veñen as cousas faladas, as reunidas diante coa participación. E recomendo ao señor Dieste que faga o mesmo coa súa xente, porque hasta ahora non a deixo participar moito, porque ten unha tendencia a personalizar, o sea, sacar a unha persoa. Ei, tú, os alcaldes teñen que ser democráticos, e a prova eu teño que, cando eu estaba, había delegados na oposición, do Partido Popular, presidente de comisións e todo. A democracia se demostra andando, porque aquí barullo fai non cualquiera. Nós vamos apoiar eso, ou eu vou apoiar eso. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores. Eu que creo nos órganos administrativos, creo neles para que se traballe neles. E creo que a miña trayectoria política creo que deixa claro que son unha responsable política, que son capaz de propoñer, que son capaz de dialogar e que son capaz de aportar propostas á Corporación Municipal. É como eu entendo. É un órgano administrativo que sea un paripé, unha floritura para decir que aprobamos unha xunta municipal de voceiros, pois non ten sentido. Agora ben, se é unha xunta de voceiros ou de voceirías que teña competencias, que sexamos capaces de que non pase o que acaba de acontecer aí, que o Partido Popular votou en contra da ordenanza municipal e ainda que outros quixéramos mellorar na fase de exposición pública de alegacións, sin embargo, quede sin poder prosperar e ir a esa fase de alegacións. Perdemos pois outro mes máis, o que ao mellor podería estar resolto esta cuestión pois, en unha xunta de voceiros onde podamos falar pois, máis, non digo que aquí non teñamos liberdade para falar e dicir o que queiramos, pero máis pragmáticos, sin estar pendientes bueno, pois, de non matar al aburrimiento os que están aquí ou os que están na casa, no, sino ser máis constructivos, máis pragmáticos e poder ser máis resolutivos. E por qué? Porque só teñen 5 concelleiros. Xa sei que son cansina, le parece al alcalde que son calcina, pero efectivamente volvemos a ter outra mostra aquí, fai un momento, de que non teñen a maioría suficiente, xa o sei. Entón, para eso, propoño órganos onde se poda facer e sacar os problemas do día a día nese órgano de cooperación que para mí sería a Xunta de Voceiros. Por eso traemos esta emenda, porque evidentemente as funcións tan vagas que traen ustedes na proposta inicial vosa, pois parece un pouco máis que venimos a aplaudirle al alcalde. E, bueno, para eso, pois, pode haber outros momentos cando o mereza. Entón, bueno, con respecto á terminoloxía, o encaixe xurídico e demais, pois se busca a maneira de encaixalo, porque creo que tampouco pedimos nada do outro mundo, porque prácticamente se solicita asistencia técnica por parte dos técnicos municipais cando tratemos asuntos concretos e ter posibilidade de acceder a determinados expedientes administrativos e a tratar cuestiones tan básicas como pode ser un seguimento dos acordos plenarios que adoptamos aquí, porque senón tampouco ten moito sentido. Por iso facemos a proposta con ánimo constructivo, como sempre sabedes que temos, porque así os pasamos o día 21, ainda repasamos ahora no WhatsApp que día fora, foi o 21 do mes pasado, cando, bueno, pois ainda a primeira noticia que teño, bueno, pois agora mesmo, non? Moitas gracias, señora Torrado. Non facemos traballo para o aire. Señora Suárez. No. Señor Ruiz. Sí, bueno, por contestar un pouco a compañeira, se o goberno non tuvese intención de valorar as vosas propostas, non houvésemos consultado co secretario. Fixamos a consulta e o que nos trasladou foi o que aquí acaba de trasladar. Repito, estamos abertos a estudiar as emendas e as modificacións que sean necesarias para poder incluir esta fórmula que propoñedes no resultado final. Lamento profundamente a visión que ten o voceiro do Partido Popular
desta nova ferramenta, que non limita a ninguén, sempre me causou estupor eses planteamentos que se limitan aos outros cando o planteamento non o limita a él. A Xunta de Voceiros vaise convocar cando sea preciso, cando así se solicite, e o Partido Popular terá a opción de participar ou non participar na mesma, de mellorar ou non mellorar, como digo, os temas que ali se traten para o beneficio dos veciños deste Concello. Repito que a creación desta ferramenta, que é unha ferramenta máis, non se condiciona en absoluto a vida política. E máis, co voto en contra, si se condiciona, porque non se deixa levar a cabo unha labor que ten demostrado en outros concellos que funciona e que funciona moi ben e que dá o seu froito para, repito, mellorar a vida política municipal. Nada máis. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste. Palabra. Señor Ruiz, nós non o puxemos aí, ainda que axudamos a que os políticos honradamente que traballan teñen que cobrar. Que nos puxeron aí son a señora Dolores Torrado, o BNG e o señor Velo. Nós, por coherencia que sempre dixemos, pues, evidentemente o alcalde ten que cobrar, o presidente do alcalde ten que cobrar, non fixemos demagoxia barata, pero parece que o señor alcalde está como Hamlet. Como Hamlet. Tú, con la calavera en la mano, que es la muerte, to be or not to be, ser o no ser, con quién me voy. Y esto es el enredo. La comisión, esta es el enredo donde darle a decir a la gente que nos entendemos con todos y jugamos a lo que queremos. Pues por eso me tiene que entender, señor Luis. Es una pena que no me entenda. Es una pena. Non vai a pensar que íbamos a votar sempre a favor, eh? Home, sei un pouco inteligente, joder. Sei un pouco inteligente. Nós, igual que a primeira vez que falamos, vale? Igual que a primeira vez que falamos, non se acorda? Home, pois chamoume por teléfono. Non estaba aquí, tiña moita presa. Eu vin e falamos. Se son as cousas coherentes e importantes e vai que a nosa forma de pensar e que a nosa ideoloxía, que a súa forma de facer para o pueblo, vamos. Se non, non vamos. Ora, meternos outra vez nunha comisión para debatir, estudiar, ter que soportar o que soportamos hoxe, non por parte vosa. Aquí, outra vez, unha vez máis, xa estuvemos 8 anos, 4 anos, darlle voltas ao absurdo en algúns temas, con algúnas persoas, non vale a pena. Non sei se me entende. Para estar aí mareando a perdiz, non facer nada. Por unha pregunta, non vai ser remunerada, non? Nin tenes pensado remunerala, que esa tamén é outra cousa importante. Hai silencio. Nadie dixo que non. Bueno, esa é unha pregunta que tamén é importante dicir. Se é remunerada, para que non está previsto ser remunerada. Nós non queremos nada. Ora, enténdame, hai que ser prácticos. Eu intento ser práctico. Eu creo que vende moito isto de ser democrático, crear en órganos, facer 10 órganos, 20 órganos, 30 órganos, non chegar a acordo. Pero xa pasa na política nacional. 3.000 reunións, 2.000 reunións, con el negro, con el blanco, con el norte, con el sur, con el oeste. Con el oeste non llegamos a nada. Vamos a ver, non sei se me explico. Eu non teño nada, vamos, en conta, pero pido un pouco de... Bueno, vou facer nada máis. Moitas gracias. Vamos a votación. Unha cuestión, presentouse a emenda, o que pasa que neste caso estamos falando dun acordo que require maioría cualificada, maioría absoluta, por lo tanto, presentou un informe de secretaría. Como xa hai unha consulta previa, ainda que fora verbal por parte do Goberno, da posibilidade ou da legalidade deste contido, e se dixo que non, a miña recomendación é que a emenda non se vote, porque requeriría informe previo de secretaría. Non sei se me expliquei con claridade. É dicir, o que non podo dicir é que antes dixen que non cabía, e agora deixar que se vote, porque se podía aprobar. Entón, a miña recomendación é que non se vote, porque podría ser ilegal.
no sentido de que duplica as competencias de outro órgano e demais, o que estaban falando anteriormente. Eso sin prexuicio de que na exposición pública se plantee por escrito outra vez e se informe. Bueno, si vos parece, votamos a votación inicial e o que di o secretario, despois en exposición, pois, claro, podese, si se aproba, pois despois en exposición pública, pois... Bueno, creo que sobra, pero bueno. Bueno, vamos a votar. Vamos a votar. Votos a favor... A ver, vota. Non votas. Moi ben. Abstencións? Votos en contra? Moi ben. Moi ben, pois queda rechazada a proposta. Pasamos ao punto número 6. Aprobación inicial do Reglamento Municipal de uso e xestión dos espazos asignados aos grupos políticos na Casa do Concello de Boiro. Abrimos o primer turno de intervencións. Señor Rodríguez vai falar, no? Señor Velo vai falar, sí, no? Señora Dores vai falar, sí, no? Vale. Señor Ruiz? Sí, vale, ten a palabra. Bueno, pois un intento de aprobación inicial máis. Tamén traemos hoxe aquí para a súa aprobación inicial o Regulamento Municipal de uso e xestión dos espacios asignados aos grupos políticos na Casa do Concello. Esta é unha bella demanda dos partidos políticos, da maioría deles, que entendemos que gracias a este novo regulamento e ás súas enmendas de modificación, se as houbera, por fin se vai facer realidade, e que se pretende, que a súa aprobación é que se atenda, como digo, a demanda dos grupos municipais e que redunde na mellor atención da veciñanza. En este caso concreto, recórdolle que tamén era unha solicitud que ten demandado o Partido Popular no seu día. En contra. En fin, vale. Bueno, señor Dieste, vai intervir na primeira... Vai intervir, non? Na segunda ou na primeira? Na primeira, vale, ten a palabra. Acabo de falar... Vamos a votar en contra. Nós non necesitamos ninguna oficina ni ningún medio. Temos tecnoloxías suficientes, Word en móvil, Excel en móvil. Fernando ven todos os días ao ayuntamiento. Sei que vos molesta bastante. Bueno, a todos, pero bueno, non molestas, ves, me resbo. Nós non necesitamos ningún despacho para ejercer a nosa actividade política, máis cando estamos todos traballando a jornada partida, pero ben partida. Hai que cenar, hai que comer, ver o telediario. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente, nos vamos a votar a favor da creación ou da dotación destes espacios para os partidos políticos, primeiro porque, bueno, é certo que non só desde que eu estou aquí representando a un partido político, senón desde antigo, creo que é unha demanda que se ven plantexando dende hai moitos anos, con independencia de que o noso partido, a nosa formación política vai a facer uso deste espazo ou non, creemos que unha conquista que é necesaria, ademais ten toda a razón de ser do mundo que os representantes políticos teñan un espazo no que desenvolver a súa actividade dentro do edificio consistorial. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor da súa creación. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Claro que ao haber sobre os locales aquí, queda en evidencia el señor exalcalde Dieste, que a pesar de que o valedor do povo lle dixo que nos tiña que dar o local, ele dicía que non había sitio.
Non había sitio para a oposición. Tampouco hai sitio para portavoz. El non quere nada de democracia non ten nada, Usted de democracia ni puñetera idea. Tuvo este ayuntamiento a cala e canto. Está tomando ahora os demais por cachondeo. Está aí mismo de cachondeo constantemente. Interrompindo cando quere, dicindo tonterías. Pois mira, usted non é un demócrata porque o demostrou que non o é. Nin siquiera os seus fixo o traballo de distribuir os seus concejales para que falaran aquí como a todo Dios. Usted o quere todo. Creese que estamos nun mundo de ditadores, pois hai que dar xogo, amigo, hai que dar xogo. Así que, portavoces, non é nada novedoso en todos os ayuntamentos pequenos e grandes. Locales, non é nada novedoso este edificio, 15.000 metros cuadrados que nubla o sol, nubla o mundo, tan grande. Se cargou todo isto de aquí por a megalomonía do dedicado á calle. A calle ten esas cousas, tuvo esas cousas, ten as boas de empresa, pero o demais non los carallou todo. E non había local. Aquí non había local. Hombre, por favor. Ese é un desprecio, incluso non é só democrático, personal, home. Que aquí a xente que ven aquí ao Concello é elegida como alcalde ou como todo o mundo somos elegidos. Por máis ou menos. Pero unha vez que chegamos aquí, temos dereito a participar. E usted sempre estuvo quitando esa participación. Por consiguiente, eu apoio isto porque está en consonancia coa lei. Nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, a palabra. Sí, pero isto non é unha cuestión de bella demanda, que tamén é cumplir a lei, basicamente. Hai un dereito que teñen as agrupacións locais de índole político, que igual que podan ter outra asociación do noso Concello, ten dereito a poder acceder a un local público, en concreto, ademais, na propia Casa Consistorial no Concello, para poder desenvolver a actividade política. É cumplir a lei, que ahora neste momento, moi ben feito nese sentido por parte do Goberno Municipal, acompañan esa obriga legal con un regulamento para que de algún xeito sepamos cales son as normas concretas para poder utilizar eses locais, pero é basicamente algo que se negou reiteradamente por parte do anterior goberno, pois precisamente... Do alcalde, di mellor do alcalde, que do anterior goberno teve a culpa. O alcalde. Bueno, eu digo o que... É o responsable. O que considero. Vale, sí, pero é o responsable. E claramente é un dereito que ten a Corporación Municipal a poder acceder a esa instalación. Polo tanto, pues, bueno, evidentemente imos a votar a favor por que se cumpla a lei e, por outra parte, que ademais, bueno, pues, se regula as normas de funcionamento das instalacións municipais que, bueno, de algún xeito supón a mellor organización dos espacios públicos dos que dispoñemos. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez? Non? Bueno, simplemente anunciar o noso voto, que é a abstención, porque se trata, ademais, dunha aprobación inicial, e como poden coller alegacións, pois imos a absternos por ese motivo. Moitas gracias. Señor Ruiz? Sí, moi brevemente. El Correo Gallego, 15 de 12 de 2007, el PP de Boiro ocupa el hall del Concello para exigir un local municipal. En la foto, el señor Dieste, el señor García Diéguez y el señor Chouza, exigiendo un local. Acusa al Gobierno de poner las dependencias y medios públicos al servicio del nacionalismo radical. En fin, bueno, aquí o que se pretende é corrixir estas deficiencias e dotar dun espacio na Casa Consistorial para atender aos veciños a aquel que o necesite. Nada máis. Moitas gracias. Señor Díaz, ten a palabra. Política de sables. Se empiezan a levantar los sables. Todos tenemos sables. Dores, a lei hai que cumplirla sempre. Mira, y mire usted, como diría alguno que conozco yo, el señor Deira tenía razón. No nos dio los locales. Acabo ahí. Fin de la cita. Moitas gracias.
Vamos a votar o punto. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Moitas gracias. Queda aprobado o punto. Moi ben, vamos ao punto número 7, aprobación da proposta de participación do Concello no POS 2020. Abrimos o primer turno de intervencións. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores, Raquel. ¿Sí? A ver, ¿sí o no? No. Vale, pues ten a palabra a señora Dores. Bueno, nos a respecto deste punto, con as propostas que se traen, son moitas delas pois iniciativas que xa levábamos na pasada legislatura, na que presentamos varias mocións, como pode ser concluir a auga a Bealo, que foi unha moción que presentamos na pasada legislatura, ora esta é unha terceira fase, a mellora do carril bici, que tamén foi aprobada na pasada legislatura, que agora incorporan neste plan de obras e servicios, tamén as beirarrúas melloras no entorno do Colexio de Escarabote, que presentamos unha moción no pasado pleno e que se aprobou por esta corporación e está incluído no plan de obras que se trae a este pleno. Tamén saludamos positivamente as beirarrúas tamén do Esteiro, que tamén é algo que demandamos na pasada legislatura en varias ocasións. Votamos en falta o mellor o de establecer unha planificación da accesibilidade de carácter xeral a longo prazo, pero, bueno, podemos entender que en futuros planes o teñan en conta como algo establecido de carácter general, pero, bueno, en principio, nós que as actuacións son moitas das propostas que realizamos xa na pasada legislatura, tamén nesta, por suposto, como non pode ser outro xeito, cando se nos escoita, cando efectivamente se teñen en conta as nosas propostas, non é difícil conseguir o voto favorable. Cando, por outra parte, hai cousas que propoñemos e non se dá unha explicación ou demais, pasan cousas como a que acaban de acontecer neste pleno municipal, que evidentemente non é de bo gusto, porque de algún xeito imposibilita a gobernabilidade deste Concello. Por iso animos a seguir por esta senda neste punto concreto, que sexa o de recoller iniciativas e acordos plenarios que xa estén aprobados e propostas que xurdan dos grupos da oposición, porque evidentemente así se melloraría as propostas conxuntas que se podan facer pola Corporación Municipal. En este punto imos votar a favor. Gracias, señora Torrado. Ten a palabra a señora Raquel. Pois este POS levaba todo o camiño para ter o voto favorable do BNG. Recolle as beirarrúas do Esteiro, que foron aprobadas aquí por unanimidade a través dunha moción que presentou o Bloque ao Pleno. Como todo o mundo estaba de acordo con esa necesidade, aprobouse por unanimidade. A auga de Bealo tamén a solicitamos, sobre todo cando no seu día deu moitos problemas que tiveron que suministrar auga con cisternas, e é algo evidente que fai falta, e é co que estamos de acordo. Hasta aí, perfecto. Tamén se nos preguntou se queríamos aportar algunha obra a este POS. Unha das nosas propostas foron, como non podía ser de outro xeito, as beirarrúas do Esteiro, porque consideramos unha necesidade, entón aplaudimos que se contemplara neste POS, pero como hai outra parte do POS, que é o adicional, na que hai unha obra dun importe económico bastante importante, que son máis de 200.000 euros para un tramo de paseo que hai
no entorno do río Coroño. Era unha partida que xa estaba no orzamento do Partido Popular e que, bueno, por temas de presuposto e de plan económico-financiero e que non daban as contas, tivo que retirarse. Entendemos que a día de hoxe, e tal como está o noso municipio, esa obra non é prioritaria, para o Bloque esa obra non é prioritaria, a da mellora ambiental, sobre todo porque nesa zona do río Coroño xa o Partido Popular fixo moitísima obra. Si se poderían empezar a actuar en melloras medioambientales de outras zonas, como tamén podería ser a do Esteiro. Aprobouse aquí tamén por unanimidade unha moción que é a mellora da carretera do Redullo a Ameán, que digo que moitas veces é fácil, se tiramos do que hai aprobado da anterior legislatura sin facer, para facer un pos, é fácil non ir a obras que tiña o Partido Popular no seu orzamento e que vemos como moi continuistas precisamente do Partido Popular e por eso nos imos abster e non imos apoialo. Repito, estamos de acordo coas necesidades tanto da auga de Bealo como das beirarrúas de Esteiro, pero as obras que van no pos adicional non a consideramos, ademais que a cuantía que ten, que, repito, que é considerable, non a consideramos prioritario neste momento con outras necesidades que ten outras zonas do noso municipio. Gracias. Moitas gracias. Señor Ruiz. Ben, dende a Deputación da Coruña, un ano máis, se nos convoca aos concellos da provincia a participar neste plan provincial pos-2020. Un ano máis tamén da Deputación da Coruña, que a presidencia de un socialista se fai un reparto con carácter totalmente obxectivo destes fondos, o cual felicitamos ao presidente e, ademais, chamamos ao resto da administración a que sigan este exemplo que seguro redundará en beneficio do noso pobo se o reparto, como digo, dos fondos das outras administracións se fai igual que se está a facer desde fai anos xa nesta Deputación da Coruña. A achega este ano ascende a 778.323,66, unha cifra considerablemente inferior aos anos pasados, alo menos en esta primeira achega, solo preguntar os motivos desta rebaixa, indícase dende a Deputación que para dotar de financiamento estas partidas dependen eles dos orzamentos xerais do Estado, estes están á espera de ser aprobados para dotar de máis financiamento o mesmo. O que me fan chegar é que con toda a probabilidade a cifra será similar a de outros anos porque eles en ningún caso estiman unha rebaixa en canto á aportación que se faga aos concellos en este plan. A proposta que nos traemos a este pleno é a seguinte: a de cara a gasto corriente a cantidade de 341.582,92 euros, a reducción de débeda 61.257,28 e o resto do plan, un total de 375.483,46 a inversións que se reparten da seguinte forma. Como obra principal, a terceira fase da instalación de agua potable na parroquia de Bealo para levar agua de canalización pública a todos aqueles veciños que aínda non lles chegou e que teñen o problema de abastecemento de agua. Este proxecto conleva a instalación de máis de 5 kilómetros de nova canalización e é unha cifra para leválo a cabo de máis de 240.000 euros de orzamento. En segundo lugar, a execución de beirarrúas no lugar de Esteiro, unha obra que alcanza a cifra de máis de 80.000 euros. Unha obra solicitada que manifestou o seu interés o Grupo Municipal do Bloque, como ben o dixo aquí, para ser levada a cabo e atendendo a esa solicitud previa dos veciños, entendemos e consideramos unha obra necesaria. Levando a cabo esta obra, cumprimos cunha idea que anunciamos durante a campaña electoral e que temos solicitado durante os últimos anos, como é a construción de novas beirarrúas que doten de máis seguridade aos veciños do noso concello. O proxecto presenta a construción dunha beirarrúa polo marxe esquerdo en dirección a Cabo de Cruz, dende o entroque da carretera provincial ata o núcleo de población. Así mesmo, renóvanse tamén servicios de agua potable de pluviais, xa que parece ser que a canalización que por ali discorre é moi antigua en cuanto á alimentación de agua potable. E nos últimos días, sin ir máis lonxe, estivemos a sofrer roturas en ese punto de forma reiterada. Tamén se pretende facer o posible unir a esta obra un separativo da auga pluvial para impedir que chegue a cantidad que está a chegar aos colectores de saneamento.
Por último, como proxecto de inversión con cargo a este plan único e atendendo ao interese do grupo, en este caso presentado de Boiro Novo, que propoñía adicar parte do plan de mellora á accesibilidade do noso Concello, os técnicos nos trasladan unha proposta que nos pareceu moi acertada, donde se aunan a accesibilidade coa seguridade na contorna dos centros educativos públicos de Praia e Xardín. O proxecto pretende a renovación de beiras rúas existentes, a colocación de 4 pasos de peóns elevados a nivel de beira rúa, nova sinalización, instalación de novas medidas de seguridade viaria e tamén a mellora da iluminación en todo o entorno. Un proxecto, sobre todo, pensado para facer unha actuación integral na zona e dotala, como decía, de máis accesibilidade e máis seguridade. Estas son as 3 obras que traemos como proposta para este post-2020, pero nas bases está tamén reflectido que aportemos proxectos adicionais por, alo menos, a metade do importe do total do plan preconcedido. Para cumprir con isto, presentamos, por un lado, a mellora ambiental do estuario do río Coroño e o seu tramo dendo coído ata o Pazo de Goiás. Este é un proxecto que presentaba a financiación con cargo a investimentos no orzamento do ano 2019, como xa se dixo aquí, a imposibilidade de executalo, decideuse anulalo e o seu financiamento sirveu para corresponder ao requirimento da Xunta de non disponibilidade de crédito por máis de 600.000 euros. Nós pensamos que a mellora medioambiental do estuario do río Coroño debe ser unha obra transversal a calquera partido político que ocupe labores de goberno, por tratarse de unha obra que nos dota de singularidade como vila, o cal axuda moito a hora de aumentar o número de visitas de xente de fora do noso concello, ademais de tratarse de un paraxe magnífico para poñer en valor e ao servizo dos veciños do noso pobo. Con este proxecto, que trasladamos íntegramente, tal como xa estaba redactado, pretendese achegar o Pazo de Goiáns ao casco urbano por unha senda libre de automóviles e, a súa vez, unimos o paseo marítimo ao Pazo, o que nos parece que convirte o lugar en un atractivo turístico de primeira orde. Por último, completamos este post-2020 adicional con un proxecto de reparación e mellora de beirarrúas e pavimentos. En este proxecto está contemplado o pavimento da Rúa Nova ata o seu entronque ca Rúa Principal, un pequeno tramo de beirarrúa dende Coído ata Changuina polo marxe esquerdo para ir dotando de máis seguridade aquela zona de Goiáns. No entorno do CEIP de Escarabote, como xa se comentou, proxectase a construción de beirarrúas que actualmente non existen e a mellora do pavimento no acceso ao colexio, ademais de novo pintado da zona, e tamén se contempla o arranxo da entrada á Rúa número 11 no lugar de Barraña, a reparación do carril bici naqueles tramos afectados polas raíces dos árbores, o pintado xeral de todo o tramo de carril bici, tanto este arranxo como da contorno do CEIP de Escarabote, como xa se dixo aquí tamén pola compañeira Dores, foron propostas do grupo de Boiro Novo, o pavimento dun rueiro preto da Praza do Lorcho en Cabo de Cruz, que presenta problemas de pavimentación e servicios, o arranxo do pavimento tamén no lugar da Lagoa, en Graso, e o aumento de servicios en este mesmo lugar, e o pavimento para o estacionamento de vehículos no Colexio da Banqueiro. Obra esta demandada pola comunidade educativa dese centro que permitirá deixar a contorna de vehículos libre de usuarios e, ademais, dotará de máis accesibilidade ao centro porque onde se pretenden establecer os aparcamentos para persoas con disfuncionalidade queda moi preto do ascensor. Este é o post-2020 que presentamos para a súa aprobación, entendendo que se levan a cabo obras de mellora en moitos puntos, un pouco para completar ese post-2019 que todavía está pendente de execución e que se levará a cabo tamén durante este ano 2020. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste? É o primeiro turno, sí. Vale, señor Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, en relación co post-2020, que aquí se presenta agora e do que, por certo, nós non fomos consultados, bueno, decir que, por unha parte, vemos que hai unha serie de obras que consideramos fundamentales e que consideramos que, ademais, levan moito tempo sendo demandadas e celebramos que as traigan e que as inclúan no plan. Non vou a nomealas porque realmente son a maioría delas. Sin embargo, e un pouco de acordo co que expuxo o BNG na voz de Raquel,
non podemos estar de acordo. Nos parece que temos que mostrar a nosa disconformidade ca decisión de pretender construir unha pasarela no Coído para conectar o Pazo de Goiáns. Parécenos que en un contexto de escaseza presupuestaria que se ven esgrimindo constantemente por parte do goberno local, é unha cuestión de responsabilidade dar prioridade ao que son servicios fundamentais para os veciños. Bueno, postos a falar de singularidades, señor Ruiz, eu creo que somos probablemente o único concello que, se non o único, non debemos aspirar a ter esa categoría que vive do mar e, sin embargo, non prioriza o saneamento integral. A día de hoxe hai moitas localidades espalladas polo Concello de Boiro que non disfrutan desta rede de saneamento. E isto, realmente, e volvendo ao primeiro punto que se tratou hoxe na orde do día, realmente sí que sería unha maneira de homenaxear a un colectivo e a un sector, o do marisqueo, o da acuicultura, do que, directa ou indirectamente, vivimos moitos boirenses e que entendo que debe ser unha prioridade. Por outra parte, se falamos de materia de regeneración medioambiental, bueno, evidentemente, o saneamento ten moito que ver con isto, e insisto, é unha prioridade. Pero, por outra parte, en fin, poderíamos falar de múltiples situacións que son susceptibles de ser atalladas de maneira inmediata, de maneira urxente, das que poderíamos facer unha lista incontable en este momento. Pero, por citar algunha, e ademais porque hoxe é un día na que se puxo moi de manifesto esta situación. A situación dos contedores do lixo do Concello de Boiro. Nos parece que eso sí que transmite unha imaxe que canto menos xente veña de fora a ver, mellor nos irá. Porque están en un estado lamentable, non teñen suxección, co cual a nada que ven non refachas de vento como as de hoxe de 100 km por hora, sino de 20 ou de 30 andan atravesando a vía pública co conseguinte risco para os cidadáns, para os peóns e para os automobilistas. Por lo tanto, atopámonos con que, fronte ao que se considera unha obra que, baixo o noso punto de vista, insisto, en un contexto de escaseza presupuestaria, non ten ningún tipo de peso, máis ben, parece que sí é unha obra de cara á galería, estamos antepoñendo o que é unha obra que se podería incluir no plan do próximo ano, dentro de 2, teñen vostedes tempo, incluso no último ano, de cara a sacar rédito electoral, entendemos que, desde logo, non nos parece unha decisión nin coherente nin atinada. Non vou a decir irresponsable porque me parece un exceso, pero entendo que, desde logo, o que lles pido é que o valoren, que o reflexionen, porque é unha cuestión de responsabilidade. Como é tamén pola nosa parte non votar en contra, porque entendemos que non podemos permitirnos o luxo de perder uns fondos que son moi necesarios. Por esa razón non vamos a votar en contra, pero sí vamos a absternos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Carlos. Señor Velo. Bueno, isto a ver se que a Comisión de Portavoces se centran mellor as cousas. E eu creo que, tamén penso que o importe para chegar ao Pazo de Goiáns, esa parte tiña tempo. Pero, bueno, de todas formas, agora xa está, e desde logo vou votar a favor, pero no sucesivo hai que debatir isto un pouquiño, non no pleno, senón hai que terlo preparado para aquí. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores. Señor Raquel. Señor Ruiz. Gracias. Sí, moi brevemente. O POS entendemos que é variado e que se buscou esta variedad para poder chegar a varios puntos do noso Concello.
sobre a apreciación que nos fai o compañeiro Carlos sobre o saneamento, indicar que está presente o saneamento na obra do Esteiro, na obra da Praza do Lorcho e na obra da Lagoa, onde se está a contemplar a renovación de servicios en todas esas obras. Non todo pode ser saneamento, compartimos con vostede que é unha demanda principal e que este Concello ten moitos problemas en ese sentido e témolo presente a hora de propoñer as obras. En cuanto ao tema da mellora medioambiental do río Coroño, sigo dicindo que manifestei na miña primeira intervención. Para nós é unha obra fundamental, transversal, repito. Para nós é algo que se debería levar a cabo, fose quen fose, o goberno que estuvese ao fronte en este Concello. Recórdolle a todos que estamos actualmente reparando o Pazo de Goiáns, unha inversión de 1 millón de euros, e que ca construcción desta senda o que estamos é achegando, primeiro, aos veciños deste Concello, a ese lugar singular, poñendo en valor e facendo que poidan disfrutar do mesmo, e, en segundo lugar, ofrecendo un paraxe idílico, singular, característico, e a mí me atrevería a decir que merece a pena vir a Boiro para visitar ese enclave e témolo que embelezar o máis que poidamos e despois vendelo por aí adiante porque, repito, parécenos un espacio moi especial e creo que as obras que se fixeron naquele entorno deben de continuar e deben de acadar ao fin delas a mellora total dese emplazamento. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Riaste. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Vamos, a min este POS Plus 2020 xunto co Plan Complementario 2020 non me gusta. Non me gusta por varias razóns. En primeiro lugar, é insolidario. Usted acaba de nomear unhas obras, puntualmente, na Lagoa, en Escarbote, pero claro, son 147.905 euros con 11 e está no plan complementario, do cual dedica o 12% deso basicamente a 6 parroquias. Despois, evidentemente, moi ben, todas as obras son boas, a ver as rúas e servicios do Esteiro fan falla. A agua de Bealo, a terceira fase, pois, evidentemente, xa queremos levar a todo Bealo fai falla. Nos fixemos 2 fases. Os colexios do Instituto está ben, pero parecenos un dos POS con menos obras con diferencia de todas as legislaturas que eu recorde no reparto. Aquí o POS servía para ser equitativos, ser solidarios entre as parroquias, atender a población das parroquias e as súas necesidades. Son solidarios quere dicir que en proporción, non en términos absolutos, en proporción per cápita, en el que en volumen se invirte máis en Boiro, en as parroquias máis grandes, ter per cápita un ratio moito máis elevado. Por exemplo, nós tiñemos un ratio de 2.000 euros, en Boiro 500 por persona, por habitante. Hai que ter unha equidistribución. Eu creo que en isto, aquí, non se cumpre. Para min é un erro. Xa sei que hai o truco do gasto corriente. Ese truco non é tan lineal, nin tan operativo como a xente pensa. Eu, que queredes axilizar a xestión, non o vexo. Pareceme 6 obras, 4 no POS Plus 2020 e 2 no plan complementario. A ver, eu a xusticia parroquial non a vexo por ningún lado. Non participo de metelo en gasto corriente. Eu creo que os POS, eu creo que o último POS neste Concello andaba sobre 2.800.000, sobre o Concello andaba sobre uns 700, redondeando un cento e pico a Diputación. Había outras opcións. Pode ir un proxecto grande de 200.000 euros, 170, 150, incluso 2, non? Sobre 1.132.152. Non, se fai a diferencia, ainda lle queda moito por repartir. Bueno,
vir aquí a vender que un 12% a Lagoa, unha gaceriña en Triñáns, un empichado, porque agora todos empichamos. Antes empichaba eu solo, ahora idvos a dar conta de que hai que empichar, porque tamén empicha aí onde vive a súa familia. Me parece, vamos, o 64% só vai destinado a obras, 2/3 partes. Vamos a ver, eu isto non o vin nin con Velo, non o vin nin con Jesús Alonso, nin con Deira, nin o vivimos nós. Eu, Lampón, Cabo de Cruz, a Banqueiro, sí, non sei. Comoxo, que non é unha parroquia, pero unha aldea. Cures. É que os pós, vamos ver, o concepto de diputación é para axudar aos concellos. O concepto, esta diputación ten que trasladar aos concellos para axudar ás parroquias. As diputacións son entes que suplen carencias e necesidades. Bueno, ten que haber un certo equilibrio. Entonces, eu creo que hai que mirar por eso. A min, evidentemente, non me gusta nin a distribución. Eu recordo pos, pero de tanto do PSOE como do anterior PSOE, de haber 14, 15 obras repartidas por distintas parroquias. Non similar, bueno, o mío nos últimos... Eu creo que, claro que ven ides a ter remanentes. Ainda que haya que cumplir carrera do gasto, Boiro vai sobrar. A non ser que as contas están mal feitas, que pode ser, pero nós fomos políticos. Pero, bueno, eu creo que se pode facer un plan de ordenación municipal, de obras municipal, que se pode tirar do remanente, que se pode... Hai opcións que poden ir a presupuesto, e que agora xa non entendo de números dai dun ano para acá. Non entendo de números. Por iso yo digo, eu isto, a verdad, sinceramente, eu non o traería así a pleno. Eu sei que os tempos surxen, levan pouco tempo, a mellor as cousas non acompañan, non o sei, pero hai que tomar decisións e ser hábil. Senón, o pueblo está aí, dentro de 4 anos. Eu non lle vou a votar. Quero dicir, pero quero dicir que hai que espabilar un pouco, non digo con máis sentido da palabra, que nos conocemos ben, onde que pense que non. Nada máis, eu non podo votar a favor deste pos. Nada. Moitas gracias, señor Díaz. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Non, votos en contra ningún. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, adxudicación dos contratos de préstamo. Diga vostede. Boas noites. O acordo que se trae agora é o último proceso dun procedimento iniciado o 30 de setembro que foi a aprobación dun expediente de modificación de créditos entre os cales o obxectivo era a aprobación de facturas. Na primeira fase, o 30 de setembro, se aprobou o expediente de modificación de créditos que daba lugar á creación do crédito e á súa financiación. Unha vez aprobado, porque non houve alegación, se considerou definitivamente aprobado e, polo tanto, se procedeu ao seguinte paso, que é a formalización ou inicio do expediente de contratación dos préstamos que servían para financiar esas facturas e poder pagalas. No anterior pleno se iniciou o expediente de contratación e nesta fase xa sería o proceso de adxudicación unha vez que as empresas, neste caso entidades financieras, presentaron as ofertas. Co resultado seguinte, no caso do lote 1, que sería
o préstamo de 1 millón de euros en términos redondos. A adxudicataria sería o Banco Sabadell por ser a oferta máis ventaxosa e o diferencial sería de Euribor trimestral máis 0,47. E no lote 2, que sería para financiar facturas de gasto corrente por importe de 400.000 euros, o adxudicatario sería o BBVA con unha proposta de Euribor trimestral máis 0,43. Vale, moitas gracias. Turnos de palabra. Primer turno, señor Velo. Isto xa estuvo exposto ao público, non? Sí. Xa se foi aprobado antes. Sí, sí, claro, isto simplemente é o último trámite. Paso. Vale. Señor Dores. Señor Ruiz. Fernando. Creo que nunha dos primeiros informes iso se fala de que é unha póliza, pero ao día seguinte xa se formaliza, polo tanto se convirte en préstamo a todos os efectos. De feito, a disposición do préstamo para a materialización se está concertada para mañá, sempre cando isto se leve a cabo. Non, son préstamos. A terminoloxía... Pois será un error, pero é préstamo en todos os... Non sei exactamente en que punto, porque non... Se dispón... Lote 2, segundo tan, na penúltima hoja pone diferencial saldo dispuesto, los bancos de BBVA, Sabadell la banca, diferencial saldo dispuesto 0,431, 0,448, 0,50, el último. Entonces, los saldos dispuestos se hablan de una póliza de crédito, eso es una cosa que yo no entiendo. O si se han mezclado conceptos o es un corte y pega mal hecho. Un préstamo a todos os efectos. Moitas gracias. Segundo turno. Pasamos á votación. Vamos, esperamos. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? No, dos. Vale. Perfecto. Vale, queda aprobado. Así non comprou antes. Suma a ver se hai demais. Son 12, non? Eran 12. A favor. E hai 4 abstencións. Vou negar. Abstención que se supone. Bueno, pero eso non é costume esperar. Cando vai ao baño, cando volve, eu teño moitas veces estaba agotado. Esperamos, esperamos por esperar. Bueno, queda aprobado o punto 8. Pasamos ao punto número 9. Moción presentada polo Grupo Municipal do BNG. Vale, cal era o último? Vale, se vos parece, vamos a pasar, adiantamos e pasamos á moción número 13, que é moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista con motivo de apoiar ao sector mar, industria alimentario da comarca frente ao proxecto de reforma da legislación de costas. Porque é unha persoa que podría facer unha exposición do público.
Boas noites a todos. Gracias a este pleno por concederme esta oportunidade. O meu nome é Mari Carmen Figueira, son veciña deste concello. Hola. O meu nome é Mari Carmen Figueira, son veciña deste concello. Bueno, hoxe que tanto se falou aquí do mar e da acuicultura e dos mariscadores, quero informarvos que pertenzo a unha asociación de depuradores por motivos da miña empresa e a reforma da lei de costas que está un pouco escondida aí nunha páxina do Miteco afectanos moitísimo a todos, sobre todo no sector do mar, a nivel acuicultura, a nivel empresa, incluso a nivel, pois non sei, o noso centro de saúde probablemente tuvera que salir dai. Entonces, eu quero vos ler un pouquiño de que vai unha exposición dos motivos e pido que o Pleno, todos os grupos, apoien unha moción para pedir ao Miteco que isto sexa tido en conta, porque a nos afectanos moitísimo a nivel, tanto no medio rural como a nivel económico-social. Galicia é diferente. Non ten nada que ver un hotel nas Islas Canarias cunha empresa de acuicultura ou cunha empresa de mariscadores ou con uns viveiros de marisco que temos aquí. No sector rural tamén afectaría porque, evidentemente, todo isto afecta á poboación rural, que é do que vivimos en xeral. Entonces, eu paso a expoñervos os motivos. Pido apoio de todos os grupos. Quero agradecer a Luís que me fixo de intermediario para que eu pudera estar aquí. Os proxectos da reforma da Lei de Costas e do seu regulamento causan unha enorme preocupación para o conxunto das actividades económicas que podamos exercela en condicións aceptables de rentabilidade e que se ubican na nosa franxa costeira. Fundamentalmente porque necesitan un emprazamento e unha disposición fundamental relativo á captación de auga do mar. Moitas empresas, como podan ser as bateas ou os viveiros, están de feito no mar. Isto lévase a cabo a través de mecanismos de impulsión de saída dispostos na zona que vai desde as instalacións hasta os puntos de captación, as saídas baixo a auga, están soterrados, aprobados e adaptados a todas as normativas vixentes na actualidade. O proxecto da reforma do Regulamento de Costas que está elaborado por o Ministerio da Transición Ecolóxica, o Miteco, polo seu gran calado vai obrigar a reformar igualmente a Lei de Costas. Preocupa enormemente aos sectores productivos afectados, dado que pretenden introducir unha serie de preceptos novos que amparan algunhas interpretacións moi restrictivas que se estaban facendo da Lei de Costas. E disemínase por todo o seu articulado preceptos novos moi xenéricos e abstractos que recrudecen as existencias medioambientais, en claro detrimento das posibilidades do exercicio lexítimo e sostible das actividades que en toda a nosa franxa costeira temos ligada ao mar. Son as que conforman o tecido productivo costeiro da nosa comunidade autónoma en xeral e da comarca do Barbanza en particular. Como exemplo do borrador, o novo regulamento recorta drásticamente a figura da prórroga extraordinaria das concesións administrativas de ocupación de dominio público marítimo terrestre, desvirtuando a letra e o espírito co que se creou esta figura da reforma da Lei de Costas do ano 2003, e que viña precisamente a apoiar as actividades productivas de toda a nosa franxa costeira con respecto á acuicultura, con respecto ao marisqueo e con respecto ás empresas que forman parte do noso tecido económico. Isto apoiaba para que se levaran e que foran a un termo bo para non ser desmanteladas. No ano 2018, 30 anos despois da lei costeira orixinal, que foi en 1988. A clave do debate estriba en que dita lei creou unha figura novidosa que deixou sen efecto a limitación do prazo máximo de duración que se establecía na Lei de Costas do 1978.
precisamente creando unha prórroga extraordinaria, a contar desde a data na que se solicita a prórroga, tal como a lei e o regulamento establecían e seguen establecendo, e o que se pretende que a reforma de regulamento é modificar o día de cómputo inicial, que retrasaría nos 30 anos ese cómputo, ata o día da concesión en vigor. Es decir, entre comillas, roubarían nos 30 anos desas concesións. No mesmo sentido, reforzanse os requisitos necesarios para renovar as concesións e para obter as prórrogas das actualmente existentes, pasando dos 4 criterios orientativos ata hoxe vixentes aos 18 que se pretenden introducir. E o máis preocupante é que a maioría deses novos requisitos quedan nunha total indefinición, de forma que se deixa a porta aberta para a arbitrariedade máis absoluta e a hora de decidir desde un despacho ministerial a cal das nosas empresas e sectores se lle permite continuar e a cales se vai expulsar. O exemplo desta abstracción e, polo tanto, da inseguridade xurídica que nos provocan son os requisitos novos como o impacto paisaxístico, a protección ecolóxica da interacción terra-mar, o incremento da altura, da onda do cambio, da oleaxe e outros criterios como a aplicación do previsto en calquera outra norma española e europea, así como os convenios internacionais que conteñen regulación relativa á costa e ao mar. Estas son citas textuais do novo regulamento. É dicir, non é algo que pensemos que vai a pasar, sino que está no novo regulamento. Sobre unha base tan endeble e maximalista, preténdese revisar todas as ubicacións actuais na costa que, segundo os informes do Ministerio, poidan non coincidir con eses novos criterios do borrador, algo que poida levar ás consecuencias devastadoras para os sectores productivos galegos vinculados á costa e a toda a economía social e pesqueira, ao verse potencialmente afectados non só nas industrias productivas do país, senón incluso nunha enorme cantidad de explotacións asociadas á miticultura, acuicultura de bivalvos, marisqueo, a parte de edificacións e vivendas. Por outro lado, que a experiencia destes sectores, que non son actividades en absoluto insostibles desde o punto de vista medioambiental, como proba o feito de que están fortemente controladas por diversos organismos públicos, isto podo garantizar, porque, vamos, vivo día a día, estamos de feito, temos un montón de controles medioambientais, sanitarios, xurídicos, de todo tipo, en ningún momento no borrador se afirma que a causa da modificación sexa unha problemática de tipo medioambiental, senón únicamente unha decisión conceptual, a aposta das autoridades de costas por un litoral libre de actividade productiva, o que supón, a súa vez, optar por un uso preferente recreativo, para o que tampouco se ofrece ningunha alternativa. Fronte aos usos productivos tradicionalmente aquí en Galicia, sobre todo, e sobre todo na costa do Barbanza, que están vinculados ao mar. Esta situación que nos parece alarmante para este concello e para toda a comarca do Barbanza, me gustaríame que se sometera a debate en este pleno municipal, a través desto instar ao goberno a que recoñeza a realidade da comunidade autónoma galega, da comarca do Barbanza, sobre todo, en relación á realidade histórica e socioeconómica do sector mar-industria. Acuicultura, marisqueo, que ao longo deste último século sirve como base fundamental para o desenvolvemento do desenrolo social e económico da comunidade. E que pon en entredito un regulamento un pouco absurdo que demostra o claro descoñecemento da realidade social do noso pobo, da nosa comarca, incluso de Galicia inteira, diría eu, non? Con carácter previo á aprobación que espero que conseguir, espero que se convoque unha mesa de negociación, de análisis, incluso reunións cos sectores vinculados, para aprobar un acordo que permita que o proxecto do Regulamento Xeral de Costas e da Lei de Costas teña en conta reivindicacións socioeconómicas por parte da nosa comarca e de todo Galicia, evidentemente. Que se poda negociar e aceptar un acordo para que se teña en conta dito proxecto
na súa lei o concernente ao prazo das concesións, que son moi importantes para todas as empresas vinculadas a este sector, para as actividades económicas, para, bueno, eu diríamos aquí, por exemplo, para as bateas, que seguramente que hai algún bateiro aquí, no complexo mar industria, no complexo económico-social e no complexo económico-rural, penso que é moi importante, non? Que para nós é importante que esas concesións sigan adiante, que sempre cumprindo co que se cumpriu hasta ahora. Quero decirvos, volvos a repetir que temos uns controis medioambientais, sanitarios, xurídicos, fiscais, de todo tipo, que se levan a cabo a rajatabla. Entonces, bueno, pido, pues eso, que se traslade a un pleno por parte dos grupos en xeral. Tuvemos apoios en moitísimos concellos con respecto a este tema, casi sempre de todos os grupos. Non podo decir que ningún grupo de ningún acor tuvera oposición ao tema. Nada, pois eso, que poda o pleno instar ao goberno a que revise que Galicia é diferente, porque é así. Vale, moitas gracias a todos e gracias por darme esta oportunidade. Moitas gracias a usted. Unha cuestión previa, señor Alcalde. Nós queríamos presentar unha moción de urxencia neste sentido. No sentido de que tamén en abril deste ano foi presentada unha moción neste sentido. A mesma moción. Entón, que a diferencia que o Partido Socialista naquel momento o Partido Socialista e ICB votou en contra, que usted non conoce. Entonces, eu quero meter unha moción de urgencia que sea apoiada neste senso. Como corroboración, que corrobora o Grupo Socialista, nós tamén. Para iso tamén estamos para falar. Vou a presentar. Se se vota a urgencia, vai adiante. Se non se vota a urgencia, que quede claro que vostedes en abril, está aquí en as actas do pleno, votaron en contra. Usted, o señor Vera, desta moción. Nós estamos encantados de votar a favor, pero vamos a buscar un pouco de equilibrio. Cando cheguemos ao punto da moción de urgencia, pois usted presenta. Moitas gracias. Non ten potestade o alcalde, non? Deixámoslo para o final. Ben, vamos allá. Vamos allá. Vamos a empezar cos turnos de intervencións. Vamos a empezar co primer turno. Señor Rodríguez. Sí, co punto número 13. Ben, moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu quero no nome de Ciudadanos Boiro quero significar o noso apoio total e absoluto á petición, en tanto que consideramos que efectivamente Galicia tense que facer valer a súa realidade social, económica, é a que é, ni mellor nin peor que a de outros sitios, pero é especial e específica, e da mesma maneira que sufrimos prejuicios a hora de asumir transposicións de normativas europeas ou incluso de ámbito nacional a nosa comunidade autónoma en outros ámbitos, corremos o risco de sufrila agora mesmo en un ámbito no que nos atinxe moi directa e moi seriamente. Por lo tanto, nós vamos a apoiar esta proposta para que se leve a cabo un debate, para que se poñan en riba da mesa os contrapesos necesarios para que as decisións se tomen desde o ámbito do conocimento, desde o ámbito da profesionalidade e non dende o ámbito
como decía a persoa intervinte, dentro do ámbito dun despacho no que se amosa un descoñecemento da realidade dun país, Galicia, que ten as súas especificidades e que deben ser tidas en consideración en todo momento. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Vela. Bueno, dunha vez que a moción estará razonada, explicada, por min non queda ningún debate. Podemos pasar aquí un tempo tal, pero que o que procede é votar. É a miña proposta, votar. Moitas gracias. Señora Dores. Vale, señora López. Ben, xa o avanzaba o portavoz do Partido Popular. Esta moción xa veo aquí a pleno. E, ademais, a exposición de motivos é exactamente idéntica. Na parte dos acordos, creo que se quitou o punto no que se facía referencia a ENCE, pero, por demais, é a moción do PP asumida polo PSOE, que no seu día sí que votou en contra. Como están as cousas? Nada, dicirlle a esta señora, o que está escoitando, este debate xa veu aquí a pleno, e a situación xa se aprobou, ademais, está aprobada, e a situación hoxe en día non é o mesmo que era daquela, porque despois de presentarse moitas alegacións por este tema, nun período de información pública, o Goberno do Estado, que non sei como non lle dixo xa o señor Ruiz, porque tería que saber o que pasa no seu partido, anunciou o novo trámite cun proceso de diálogo e participación que aínda non se abreu, que é o que se solicita na moción. Vale. Non entendemos... Bueno, o señor Ruiz presentou esta moción nas comisións informativas de urxencia, algo que non se entende, porque non habendo o goberno non se vai a poder aprobar ningunha modificación de ningún regulamento de lei. Entón, como non se pode facer ningún cambio en tanto que non haxa goberno, non entendíamos a urxencia, sobre todo cando quero recalcar que é algo que xa se foi aprobado neste pleno. Ben, a modificación do regulamento da Lei de Costas, o detonante de modificalo foi precisamente o cambio de criterio da Avogacía do Estado a respecto da prórroga de ENCE, que quero recordar que a prórroga de ENCE foi concedida polo Partido Popular irregularmente cando estaba o goberno en funcións, cando tiña o goberno do PP en funcións. Ben, cando se pretendeu facer o regulamento, o PP, no seu criterio político, tratou de manipular o tema, dicindo que se ian quitar as concesións, vendendo a moto de que as concesións eran para sempre, cando as concesións en terreo de dominio público terrestre teñen un tempo limitado, iso todos o sabemos, é así por lei e era antes do cambio do regulamento, foi sempre así, non ten nada que ver con este cambio, entón o PP tratou de manipulalo. No seu día, que foi o que expuxo o BNG cando veu esa moción a pleno presentada polo PP, criticouse que o PSOE tamén o fixo mal, porque o fixo nun trámite de urxencia é moi mal feito, sin ter en conta a xente e os sectores implicados, e entón, como dixen, despois de presentarse varias alegacións, houve o compromiso de que se abriría un novo trámite con un proceso no que se escoitara as persoas implicadas, os afectados, e no que se dialogase e se participase. Entón, estamos ás esperas deso. Dende o BNG, pois, ás esperas precisamente dese novo trámite e tendo en conta a realidade deste país e de que o sector do mar ten moito peso, pero tamén hai que ter en conta velar polos intereses xerais de todo o sector do mar, pero tamén do medio ambiente. E digo porque esta reforma veu o detonante foi xa digo, a prórroga da concesión de ENCE, que, como sabemos, está contaminando a ría de Pontevedra. Entón, parece, polas intervencións que escoito aquí, parece que agora todos somos nacionalistas e que vamos á casuística do noso país, de Galicia. E si, ten unha casuística, por eso, dende o BNG, sempre exiximos as competencias que nos afectan en Marítimo Costeira e exixímolos para que podamos xestionalas nós, que somos quen mellor as coñecemos. E dito isto, que parece que agora todos somos nacionalistas e reclamamos o que vimos reclamando sempre dende o BNG,
estaremos alerta, mirando con lupa, para que ese trámite, ese cambio de regulamento, tal e que se comprometeu o Goberno do Estado, cando se cree o Goberno, pois sexa, como dixo, con participación, co diálogo dos sectores afectados, e que se teña en conta todos os aspectos. O sector do mar, sí, pero tamén o respeto polo medio ambiente, que, a según que empresas sexan, moitas veces parece que facemos a vista gorda. Entón, así as cousas, é polo que explicolle a señora, polo que nos imos a abster, porque como hai o compromiso do novo trámite, pois estamos á espera disso. Si miras a página do Miteco, verás que eso está moi escondido aí nun rinconciño. Nos enterámonos, foi casual. Xa tivemos reunións con eles, no Miteco en Madrid, falando do tema, vendo que cales son as propostas para esos novos cambios que distín, son peores todavía. É dicir, a nós deixaría, no caso de Galicia, quedaría as empresas quedarían en moitísimo peor lugar. Evidentemente, como distín non hai goberno, por eso non saíron todavía. Pero sí que van sair peores do que xa están. Van ser peores do que xa están, do que coñecíamos. Nos presentamos unhas propostas en Madrid, presentamos unha serie de datos con respecto a Galicia en xeral, porque xa se digo que eu non pertenzo, nin apoio para nada o de, sinceramente, pero as empresas, por exemplo, nas que nos estamos a representar a asociacións de depuradores, como dixen antes, e nos collemos auga sucia e vertemos auga limpa, entre outras cousas porque as sancións poden ser brutales hasta o cerrar das empresas se a auga non vai limpa polo mar. Entón, digoche que as modificacións que ven son todavía moito peores do que xa se coñece. Moitas gracias. Señor Ruiz. Ben, xa se comentou nas comisións informativas cal era o motivo polo cal o presentábamos de urxencia, e é que somos coñecedores de fai poucos días de que hai empresas do noso Concello que xa dependen desta prórroga do Ministerio para continuar ca súa tarefa empresarial. Por iso consideramos oportuno darlle o respaldo do Goberno a estas empresas para que se lle conceda esta prórroga. Eu anuncio o voto favorable do meu partido. Isto é un tema que se está tratando, como ben se dixo aquí, de xeito supramunicipal, e, polo tanto, nós, como partido, consultamos a dirección do noso partido para a toma de decisión en cuanto a esta presentación. No seu día foi unha, e agora o que nos comentan é que tomemos esta outra decisión. O Regulamento Xeral de Costas aprobado no ano 2014, que desenvolve a Lei de Costas, xa ten demostrado incoherencias e incertidumbres xurídicas que é necesario corrixir a tenor e seguindo indicacións da Avogacía do Estado. Este é o motivo da reforma, xa que o regulamento actual non coincide con outras normativas ou mesmo con normativas europeas que hai que transicionar. Esta corrección está a levar a cabo por parte do Ministerio, como xa dixen, e o que se pretende con esta moción é que se acorde esta modificación atendendo as particularidades da costa galega e a súa relación mar-industria, acuicultura e marisqueo, e que se negocie cos actores implicados esta modificación. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Deste. Sí, moi breve. Moitas gracias, señora. Moitas gracias por vir aquí e representar o que representa, porque esta moción foi presentada no Concello con fecha de registro 26 de abril de 2019. Sempre a excusa de Ence, pero a lei abarca máis que Ence. A min Ence preocúpame, pero eu son testigo que damos unha roda de prensa en Boiro que a conselleira do Mar non concedero de mariscos ou creo que nunha depuradora aquí, aí en Ancados, que o presidente do sector, como a señora, se trouxo a pleno. Se trouxo a pleno e foi a pleno en maio. E foi aprobada. Foi aprobada gracias aos votos do Partido Popular.
en contra o Partido Socialista, en contra ICD e cas abstencións lóxicas do nacionalismo e das súas ideas, do BNG e de... Sí, está aquí a acta, teño todos os datos, sí. Foi remitido a Madrid, Presidencia del Gobierno del Estado, Avenida Puerto de Hierro, la moción, el día que fue a pleno y los acuerdos tomados. Aquí están. Votos del Partido Popular, 9. En contra, 2 dice Boiro, 2 del PSG-PSOE, señor Ruiz, el alcalde, usted no estaba, y 2 abstenciones del BNG y Boiro. No hubo certificación que teníamos en nuestro poder, porque obviamente las tenemos que mandar y remitir al Partido Popular de Madrid y al partido que está en el gobierno, mejor dicho, al gobierno. Y digo esto, señor alcalde, ¿para qué vale hacer las juntas de portavoces? Para andar así. Porque ustedes acceden al poder haciendo pactos con ellos. Siguen ahí, que seguirían igual en el poder, llegando a acuerdos con nosotros. Pero ¿qué pasa aquí? Esto a mí me duele. Esto de meterse por el atajo, a mí no me gusta. Porque deberían de ser conocedores de que este asunto vino a pleno. Triquiñuelas, las justas. Triquiñuelas, las justas. Sí, vamos a ser coherentes, vamos a ser coherentes. La coherencia tiene un camino. Hay un juego político, sí, pero no aceptamos. Por eso presentamos la moción de urgencia, porque no queremos quedar aparte de una rectificación cuando aquí se ha defendido todo lo contrario, cuando nos estamos jugando las conserveras, nos estamos jugando los cocederos. Los vamos a llevar, como decía yo, para Madrid, para Santiago, para polígonos industriales, como decía algún ministro, que estorban, que contaminan. Esas empresas se pusieron al lado del mar porque es su esencia. Es imposible hacer un cocedero. Es imposible depurar marisco. Es imposible hacer conservas, como se hacía antes, porque los muelles estaban en las fábricas sin tener en cuenta esa idiosincrasia. Estamos en lo mismo que los rellenos. Eso dio mucha vida a Galicia. Y eso lo queremos dar. Que puede ser ENCE, podemos discrepar. Pero por ENCE no vamos a tirar con todo. Yo seguramente no les gusta la crítica, que no la estoy criticando. Pero hay que ir de frente. A mí esto no me gusta. Se lo dije el otro día, en la cual yo le dije, yo creo que esta moción o la habíamos presentado o la estábamos por presentar después de las comisiones informativas. Yo, evidentemente, mi memoria, después de 8 años de alcalde, con tantas cosas, es muy selectiva y viene cuando viene. Y evidentemente lo encontramos, porque lo tenemos todo archivadito. Entonces, les vamos a apoyar. Ahora, eso de hacerle un regate a toda la corporación, hacerse acreedores y salvadores del mundo, de la pesca, cuando ha estado en contra, del secretario general del PSG de Galicia, del Gobierno Central de Madrid, de eso, nada. Yo no digo nada más. Lo digo contundentemente, disculpen el tono, pero yo creo que ese no es el camino. Señor José Ramón Romero García, ese no es el camino. Vale, nos conocemos, aunque usted piense que no nos conocemos, hace mucho tiempo. Vale, entonces, yo ya lo digo. Muchas gracias, señor. Muchas gracias. Empezamos co segundo turno de intervencións. Señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, eu pedín que se votara, pero como queredes debate, pero de todas maneiras hai cousas que eu estou me preguntando. Escoriz estaba baixo na Puebla, agora está no polígono industrial. E os irmáns Escoriz tamén. Hai moitas industrias conserveras que a Carregal está no polígono, está ali terra dentro.
Habrá cousas que... O que pasa é que hai algunhas industrias, as depuradoras deben de estar, creo, si na beira do mar. Necesitan agua do mar e tal. Pero espero que usted non... Oi, agora tuvemos suerte que non notemos a usted de mandón. Vamos a ver. Eu creo que non, hai algunha industria que lle gusta estar ao lado do mar porque mete un colector, mete así escondido a basura, despois aparece lá na punta, pois peixes mortos e tal. É para disimular os vertidos. Pero moitas industrias de conserva poden estar no interior. De feito están, non é cousa nova. Moitas gracias, señor Velo. Señora Torrado. Señora Raquel. Señor Ruiz. Vale, pues vamos a proceder. Un minutiño, sí. Vamos, gracias. Primeiro, as depuradoras necesitan agua do mar para depurar o marisco. E sin depuradoras, todo o marisco que hai en Galicia non podría sair ao mercado. Eso só quero deixar eso claro. É dicir, o tecido marisqueiro non existiría sen as depuradoras. Vale, moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Todos tamén? Unánime, pero só... Ya ven, hai que graduar a pero hai unha diferencia, non? 15. A ver, 15 a favor, votos en contra, abstencións, 2 abstencións. Vale, queda aprobado. Moitas gracias. Vamos á seguinte moción, que sería ahora a número 10, que no listado do número 9, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG en relación coa proposta da plataforma Vía Galega sobre a emigración. Empezamos co primer turno de intervencións. Señor Rodríguez. Señor Rodríguez. Señor Velo. Señora Torrado. Eu defendo o ponente. Raquel. Gracias. Gracias, señor. Ben, esta é unha moción da plataforma Vía Galega que foi, bueno, presentou o bloque e, ademais, completamos a parte dos acordos no que ten que ver con Boiro, aquí a nivel local. Penso que non é nada novo, que non digo nada cando digo que a emigración está sendo un problema no noso país, en Galicia. Temos a xuventude máis preparada de todos os tempos e ten que estar a marchar fora porque ten que estar a buscarse as castañas fora do país. Non é só a xuventude, senón moita xente en edade laboral que tivo que abandonar e o que a emigración está sendo unha sangría, tanto é así que o impacto pois está xa tendo unhas consecuencias evidentes, que é o debalo demográfico e tamén o avellentamento da poboación. Isto hai que frenalo porque senón non sería sostible e entón presentamos esta moción que xa digo é da plataforma Vía Galega completada polo BNG. Os acordos que están aí e quixera, bueno, recalcar un pouquiño pois os que afectan a Boiro, que buscamos o compromiso do goberno con políticas que promovan a economía creativa, na que Boiro ten claros exemplos, e que outras serían tirar de programas como iniciativas locais de emprego, aproveitar o viveiro de empresas para a xuventude, para autónomos que queiran establecer así o seu espacio, que era unha das finalidades que tiña cando foi creado. Persoas menores de 35 anos, pois unha reducción nos impostos, e, bueno, unha serie de medidas que recolle a moción, como podedes ver, na que pensamos que favorecerían, pois, o asentamento da poboación e evitar un pouquiño a fuga de persoas que marchan en idade laboral. Gracias, señora Raquel. Primeiro turno, Partido Popular. Primeiro turno, Partido Popular. Bueno, comenzamos co segundo turno, señor Rodríguez. Non? Señor Velo. Señor Velo, segundo turno. Non.
Señora Dores. Sí, bueno, unha explicación de voto. Efectivamente, imos apoiar a proposta que realiza o BNG e a ver se vemos xa funcionando ese viveiro de empresas, porque xa vai tempo que a verdade é que xa é algo reiterado e non o centro de formación, porque sempre a xente confunde os dous conceptos, que xa vai sendo hora de pleno tras pleno traia e que ainda este sin estar operativo a pleno rendimento como deber. Moitas grazas. Señora Raquel. Señor Ruiz. Vale, grazas. Ben, nós anunciamos un voto favorable a esta moción. Simplemente vamos a poñer de manifesto o traballo desenvolvido por este goberno en estes primeiros 6 meses no eixo formativo que consideramos un pilar importante a hora de abrir o abanico de posibilidades laborais dos nosos veciños. Dende que acadamos labores de goberno, traballamos na procura de ferramentas que axuden a conseguir un aumento da empregabilidade e da creación de empresas no noso concello. Actualmente, e continuando coa labor feita en anos anteriores, está en marcha un obradoiro de emprego onde se imparte un curso básico de cociña con 8 alumnos e outro de cafetería bar con outros 8 alumnos. Está en marcha actualmente a selección de 100 persoas para levar a cabo o Plan Integral de Emprego Boiro Emprega con un financiamento por parte da Xunta de Galicia de 250.000 euros e unha proposta de empregabilidade fixa de 45 persoas. En poucos días dará comenzo tamén unha liña de accións formativas para desempregados para 15 persoas, na cal se vai a dar formación de nivel 2 en cociña e posteriormente comenzará tamén para outras 15 persoas con cargo a esta AFD, a esta acción formativa para desempregados, en este caso para formarse en nivel 2 de cafetería bar. E xa por último, traballamos en formar parte tamén do viveiro de empresas da rede de coworking da Deputación da Coruña. Isto implicaría a formación e apoio para a creación e aceleración de empresas. Todo este despregue formativo está tendo lugar ou terá lugar naquelas formacións que ainda non comenzaron no viveiro de empresas e é o resultado do traballo destes primeiros 6 meses de goberno. Como dicía, ao principio traballamos con un compromiso claro dende a nosa chegada para mellorar a empregabilidade e a creación de empresas que axuden a por ese ben a coalición con esta moción. E iso ben a coalición con esta moción. A contrarrestar con esta formación o non ter que emigrar das nosas xentes e levar a cabo o seu proxecto vital no noso concello, dotándoos de maior formación para que teñan máis posibilidades. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste. Nos vamos a votar en contra. Non estamos de acordo no fondo, pero non na forma ni na parte expositiva. Moitas gracias. Procedemos entonces a votación. Votos a favor. 10. Votos en contra. Sí, abstencións nada. Bueno, queda aprobada sí. Queda aprobada a moción. Bien, vamos ao 10, que sería 11, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG en relación coa Estrada Provincial DP 1105 Boiro Noia. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor Rodríguez. Gracias. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, é unha cuestión de coherencia que eu personalmente, en representación de Ciudadanos, apoie esta moción porque, primeiro, por unha cuestión de seguridade viaria, pero sobre todo porque nos parece que é unha vergoña o abandono que tivo sempre esta vía. O sea, hoxe é o día no que se fixeron múltiples actuacións nas que a seguridade vial mellorou escasamente. Hoxe é o día en que a baixada de Cabrais está sufrindo constantes desprendimentos sobre a calzada. Hoxe é o día en que baixan escorrentías, digo, porque transito esa carretera de maneira constante e, ademais, esta non é a razón fundamental, como é lógico. Eu estou aquí para defender os intereses públicos, pero é que, ademais, é un vial que é estratégico, que
conecta o Concello de Lousame, de Boiro, incluso a zona norte, a comarca de Muros, Carnota, etc., coa zona con Arousa Norte, e é un vial estratégico que, sin embargo, nunca mereceu a atención que en dereito lle corresponde. É un vial que comporta riscos para o usuario, en momentos no que cae a noite ou a climatoloxía é mínimamente adversa, a visibilidade é prácticamente nula, a sinalización tanto vertical como horizontal é ineficiente, inadecuada, insuficiente, e ademais, como no seu momento, conxuntamente co presidente dos empresarios de Noia, expuxemos na Diputación Provincial, que é o organismo do que depende este vial, o trazado da ponte Cabrais é un peligro evidente. O ángulo de ataque da ponte é prácticamente un ángulo de 90 grados, no que, en fin, non ocorren máis accidentes porque porque os condutores adoptarán as precaucións necesarias. Había certo compromiso por parte da Diputación, é certo que foi verbal, había certo compromiso a mellorar o trazado da ponte, de maneira que se fixera un recheo, sin que supuxera a construción de unha nova plataforma, se fixera un recheo na marxe esquerda, según se vai hacia Noia, para mellorar ese ángulo de ataque. Nunca se levou a cabo, probablemente, porque non hubo a presión suficiente, necesaria, nin o interés por parte dos concellos afectados. Por lo tanto, non podemos estar máis de acordo coa moción, e esta é a razón pola que vamos a apoiala. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Vai haber xa Carlos un focou ben, entón xa está. Vale, moitas gracias. Señora Torrado. Vale, Raquel. Nada, simplemente dicir que dentro do BNG presentamos esta moción porque, bueno, somos coñecedores da situación que como está esa estrada, que acaba de escribir moi ben o compañeiro Carlos. Outros usuarios facíannos chegar que, bueno, é unha vértebra bastante importante de tres concellos, como son Lousame, Boiro e Noia, con má legislación insegura e, sobre todo, cando a climatoloxía é adversa, non só cando a climatoloxía é adversa, senón tamén nas horas da caída do sol, que dificultaba a visibilidade. Ten falta de sinalización, é insegura, ten falta de beirarrúas en algúns tramos que favorecerían tamén os entornos máis seguros, e o que solicitamos concretamente é tamén a correcta sinalización da rotonda de Bermo. Creo que xa se aprobara aquí algunha moción que presentáramos tamén dende o BNG, e a rotonda, bueno, sigue da mesma maneira, sen sinalizar, ter en conta que é tan reducida que os camións para virar abarcan todo o carril e moitas veces os coches non hai espacio, crees aí unha situación de perigo que, de feito, ten habido aí moitos accidentes e moitas colisións. E outro é tamén mellorar concretamente o entorno da zona de Xarmea, que tamén é unha zona insegura, e, bueno, e en xeral toda a estrada que descorre hasta Noia, polo menos nos puntos onde hoxe en día é máis perigoso. Este foi o motivo polo que presentamos a moción. Moitas gracias. Señor Ruiz. Sí, nos anunciar que tamén vamos a votar a favor desta proposta e indicar que temos empezados os nosos compañeros da Diputación para tratar o tema desta estrada e intentar mellorala no que sea posible. Moitas gracias. Señor Dieste. Vamos a votar a favor desta moción. Creo que é unha demanda xa, creo que histórica na Diputación, pasara quen pasara, sobre todo de Cabrais á ponte fundamental. Despois, a rotonda, a verdad, que me comentaba ainda a miña muller outro día, e sobre todo ahora en inverno, que a chuvia é perigosísima, porque ademais é tan estreita que o cruce non vale casi para nada. Te comes eu creo que son Xarmea pode esperar un pouquiño, porque entón se pode facer a tempo, pero vamos, ainda está relativamente ben. Pero creo que o tema da rotonda é importante, é o tema de Cabrais, que te movimenta
ata a ponte, non? Vamos a votar a favor. Vale, moitas gracias. Empezamos co segundo turno de intervencións. Carlos, Belo, Dores. Sí, unha explicación de voto. Efectivamente, eu a nivel personal padecín esa carretera durante 2 anos e medio en horas de noite para poder circular por ela. A rotonda, bueno, pois a ninguén se lle escapa da perigosidade e ademais en esa zona, en esa carretera que tamén ademais hai habitualmente moita neblina, é unha necesidade importante e por suposto que imos apoiar a moción que presenta o BNG. Moitas gracias. Ruiz. Procedemos á votación. Moi bien. Votos a favor? Vale, queda aprobado. Vale, pasamos ao seguinte punto, que é moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en defensa das liberdades educativas consagradas na Constitución española. Empezamos co primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Belo. Sí, ten a palabra. Gracias. Vou falar pouco tempo porque non quero chupar cámara. Entonces, aquí pasa unha cousa. Isto non me encaixa porque cando o goberno do Partido Popular recortan en enseñanza, en libertades, en moitas cousas, non? Entonces non me encaixa a min esta moción, pero bueno, eu a ver se me convence de que cando teño que intervenir o que presentou o ponente. Espero eso, porque de entrada digo eso, que isto non é sincero, esta moción. Moitas gracias, señor Belo. Está? Sí. Terminou? Sí. Dores, Carlos, ten a palabra. Ben, dice nesta moción que esa sacrosanta Constitución non contempla a liberdade de escolla de educación. Eso é mentira. Eso escolle. Podes libremente mandar ao teu fillo onde queiras que estudie. Outra cousa é que che paguen eses estudios cos fondos públicos. Porque ese modelo, no fondo, é que ese é o problema, é o modelo que nos quere facer o PP, que é desposeir o Estado dos fondos públicos, privatizar, que acabe sendo privatizada a educación, tamén a sanidade, é todo, comunicacións, recursos mineiros, é que todo, do que só creedes no Estado, sinceramente, para aplicar os 155 cando hai que aplicalos, é refugiarvos na bandeira. Iso é para o que creedes do Estado. Do demais, pois, os fondos públicos e o Estado ten que garantir esa educación pública, pero unha educación pública ben feita, completa, con moitos fondos públicos. Ora, quen queira unha privada aparte, pois evidentemente ten que costeala. Non é moi normal que precaricemos ese ensino público para favorecer ese ensino privado, ese ensino concertado, que por encima ainda é un dos puntos da moción, que tamén mete deso da religión, que tamén que é algo increíble que a estas alturas sigamos tendo ese modelo que non sexa un ensino laico. É algo increíble. E ao final, é o que decía un pouco o Belo na moción da rúa, é o modelo tiburón, é o modelo de rechearía desa ría, meter centros privados por toda a ría, conserveiras, quero dicir, é un modelo de total expolio do que é a cousa pública e un reordenamento social de xeito, dun estado de xeito. Nada máis. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Señora Outeirán. Boas tardes a todos e a todas. En referencia á presentación da moción do Partido Popular en canto á educación, o Partido Socialista defende, ante todo, a liberdade do ensino e a participación da comunidade educativa e a obrigación de que os poderes públicos garantan o exercicio efectivo deste dereito mediante a creación de centros educativos e a promoción de ensino, sempre respetando a Constitución española. Entendemos que debe haber armonía e cooperación entre os centros públicos e privados, pero sempre valorando positivamente os públicos. Se hai plazas nos centros públicos, debe priorizarse ante os concertados. Non decimos a supresión da colaboración, pero tampouco defendemos que a demanda, se non é necesaria, vaya por esa vía. A elección de centros concertados por parte das familias
danse polo contexto da demanda, é dicir, se as solicitudes de prazas superan as que hai disponibles. Por iso é necesaria a cooperación con centros privados, co fin de cumprir sempre a obriga do dereito á educación, e neste caso poderíase elixir. O que non se debe é tentar de derivar a escolarización a centros privados, porque isto podería ter como consecuencia que o alumnado menos favorecido non se pudera escolarizar, porque tería que pagar un centro privado. O que non se debería permitir que, habendo centros públicos con prazas, se teña a obriga de facer centros concertados ou privados, é dicir, que non sexa pola demanda social, e así se vexan beneficiados os centros concertados fronte aos públicos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, libertad de enseñanza, está claro, non? Entendístedes perfectamente porque a criticastedes, está claro. Eu entendo que haya partidos non constitucionalistas que non entendan eso. Tamén entendo que non entendan a realidade da historia de España e de Europa, pero bueno, a historia de España e a historia de Europa está escrita polo cristianismo e polo humanismo. Nos guste máis ou nos guste menos. Nos guste máis ou nos guste menos. O artículo 27 o di, todos tienen derecho a la educación, se reconoce la libertad de enseñanza. Derechos y deberes fundamentales. Ahí es nada. Incumplan ustedes un derecho fundamental. Ya verá lo que pasa. Inhabilitación. Artículo 27.3. Motivo por o alcalde. Non van a habilitar por esto que non ten potestad legislativa. Los poderes públicos garantizan el derecho que existe a los padres para que sus hijos reciban la formación religiosa y moral que esté de acuerdo con sus propias convicciones. Non di católica, non di cristiana. Ahora, hai ideologías que son peores que a religión. Hai ideologías que duraron 80 anos. Desde a Revolución Rusa, 80 anos. O cristianismo, como mínimo, e todos os heredeiros, protestantes, etcétera, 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 mínimo 2021 anos. Bueno, si en 2021 anos, mira, Europa é Grecia copiada por Roma e mellorada e trasladada pola sabiduría que se daba, non digo oscuras, pero os frailes benedictinos, San Benito, é o patrón de Europa non porque quixeran os españoles, porque quixo toda Europa, porque hai unha labor, os libros clásicos non se queimaron, como fixeron algúns revoltosillos revolucionarios en algúns sitios, que queimaron a cultura que non lles gustaba, que queimaron a religión que non lles gustaba, que tamén mataron máis xudíos que a Hitler, etcétera, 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 etcétera. Nós non queremos eso, por eso queremos a libertad. O que escollerían? Entre unha educación mediatizada polo público, como é Cataluña, adoctrinada, sectarizante, alienante, como decía Marx, alienante la teoría de la alienación de Marx, y de la plusvalía que non vale para nada, porque é solamente aritmética, non é econométrica. Eso, Marx ainda non chegara ás ecuacións á súa cabeza, non as entendía, evidentemente, podía escribir chorradas, ou o sistema vasco, que é o sistema máis consorciado de España con diferencia. Evidentemente, a religión vasca non estarán en contra de los nacionalistas, porque as iglesias se permiteu tamén hasta o inhumano. O que pasa que, claro, hai defectos en todos os lados. E el padre Arana, ¿dónde aprendió? Pero vamos a ver. Mira, desde el seminario, un gran profesor mío me dio clase, muy buena persona, y fue alcalde, estudió allí, seminario mayor. En los salesianos, Paco Vázquez. Vale. En los maristas, en los jesuitas, Calasancio, estarían los partidos de izquierdas libres de esa gente. Mira lo que tanto aprendieron, que llegaron a dirigir partidos de izquierdas y evolucionaron. Eu non sei que tendes medo, por non cambiar o gallego. Non sei que tendes medo, porque os jesuitas non se pode dicir que sean
de dereitas. Hai distintas sensibilidades. E evolucionaron. Por qué? Sabes por que evolucionaron? Porque estudiaron en liberdade. Pero en Cataluña non se está estudiando en liberdade. No País Vasco, eu podo dicir que quizás sí, porque lles vai moito mellor. Tamén son nacionalistas, de dereitas. No País Vasco ou en Cataluña, nacionalistas de non sei que xa, do que xa está pasado da revolución. Tendes que escoller. Nós escollemos isto. Somos de boa fe, queremos unha libertad de enseñanza que levou a toda Europa, a este país e a parte do mundo adiante. Pode gustar máis ou pode gustar menos, pero o patrimonio está aí, os libros están aí, as persoas formadas en España desde o siglo XVI, XV, XVII, XVIII, botade un repaso á literatura, botade un repaso á pintura, botade un repaso á filosofía europea, todo parte do mismo. Grecia, Roma, que lo dopo moi ben, e la Iglesia que supo no quemar la cultura fundamental básica de la filosofía y de la historia. Y eso es lo que hay que defender. Y eso fue lo que defendió siempre el Partido Popular. Una sociedad abierta, donde quepan todos. No alienar un Estado a todos los individuos. Por el mismo patrón, como si fueran coches, como si fueran trajes. Y no, aquí no hay whisky ni Marlboro, no, aquí se fuma petardos. No. Nosotros creemos en la libertad. Y la historia está demostrando que la Iglesia, la libertad de educación, dio progreso y se manifiesta en todos los partidos, en sus líderes, que supieron unos mejores que escoger. Y ese es el fruto de la libertad de educación que se ve en los propios partidos de izquierdas. Nada más. Muchas gracias, señor Dieste. Pasamos al segundo turno de intervención. Señor Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a verdade é que o debate está alcanzando uns niveles de erudición que a min me sobrepasan, teño que reconocerlo. Pero bueno, ainda así, o que quero decir é que nos, ciudadanos, non imos a ser partícipes de que en este país se siga empregando o modelo educativo como arma arroxadiza. Non vamos a participar de eso. Nos creemos que eso ten que estar non fora do debate político, porque evidentemente hai que debatilo, pero o que sí creemos é que, desde logo, a xente é a responsabilidade dos responsables políticos, vaga a redundancia, enseñar a xente non o que ten que pensar, senón a pensar. Nós creemos que a educación e as ideoloxías non poden ir da man. A educación ten que estar baseada no coñecemento, nos valores e non precisamente naquelas cuestións que de alguna maneira condicionan a reflexión e o pensamento das persoas. Por lo tanto, desde logo, eu, en representación de Ciudadanos, voume a abster porque, en realidade, o que me apetecería sería ausentarme. Porque, sinceramente, me parece un debate absurdo, un debate que non lle fai ningún favor ao futuro da humanidade, en xeral, pero en particular a española e a galega. O sea que, polo tanto, en fin, o que pido é que un pouco de sensatez, que pensemos na xente nova, nos nenos, que os fagamos tolerantes e que aprendan a pensar, e isto será a clave da súa felicidade e da evolución humana. Disculpade a reflexión así un pouco subida de... Muchas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Bueno, pois a educación, a sanidade e todas as cousas que necesita a xente do país está desta maneira, Carlos, aunque non queiras. A dereita está tirando o seu e a esquerda está tirando para todos. Pero bueno, eso non significa que... Eso empezou no 1789 coa Revolución Francesa. E de aí nació o nombre de esquerda.
a esquerda, os que reivindicaban, fixeron a revolución, puxeron ao lado da esquerda do rei, e os outros tuveron na dereita. E a dereita, a veces tamén hai algún da esquerda que se pasa a dereita, tamén manda puñetas, hai algún, hasta o PP tuvo ministros que foron comunistas. Pero se trata fundamentalmente, a filosofía é de que hai que repartir a riqueza. A riqueza non a fai un señor, porque é moi rico. Nadie, por si solo, pode facer nada. Nada. Dependemos de todos a un de todos. Por consiguiente, esa dependencia non se pode negar a hora de que cubrir as necesidades da xente. En este caso de que nos quixo facer unha historia media rara, porque, a ver, a Iglesia tamén tuvo a Inquisición, hasta hai poucos anos, 1821, ainda terminou a Inquisición aí, a Iglesia tuvo de todo, tuvo pedrastas, indostén, de todo. Non hai xente de utilizar a Iglesia para o tema da educación que lle corresponde aos ciudadanos. Non veñas aquí non é o púlpito, eu respeto as religións, a religión de cada un é a ideología, pero cada cousa non sei, a religión ali na Iglesia parroquial, e aquí é política, a ideología, vale? E entón, o demais está de sobra. Mira, non me explicaches, ni non negaches que o PP recortábades, queredes privatizar para conducir ao negocio. Eso é de arriba. Os militantes non ten desculpa, tamén os outros partidos non teñen culpa, pero eso ven por arriba. E por arriba, eles apañen ben. E teñen unha tendencia a iso. Mentres que, así que, Carlos, tendremos que seguir peleando para facer justicia social, porque resulta que se non peleas, levancho todo. Queda sin nada. Ti e as futuras generacións. Así que, mira, que pasa co medio ambiente. Can son os que non reconocen que hai contaminación, que temos todo carbonizado? Que non? Pois o que se gasta a forra por un lado, ou que ganan uns cuantos por un lado, ou temos que pagar nós, pero ademais temos que despois perder calidade de vida, porque ademais xa está o Estado, e sale máis caro. Xente enferma, contaminada, eso costa máis. Vale máis prevenir que curar. E temos os animales do mundo, que son moi da dereita, trans, o Bolsonaro, o outro que é Amazonas, todo eso non lle importa, hombre. Son terroristas, esos son terroristas de verdad. Os outros matan uns cuantos, está mal, pero estos matan por millóns. Nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señora Torrado. Bueno, a estas horas, ás 12 da noite... Que? 2 minutos. A ver... Claro, ás 12 da noite xa, despois de todo este repaso histórico, filosófico, e mesmo incluso a cuestionar a Marx en esta corporación municipal, pois mira, non dá para moito, non dá para moito máis tanta teoría, non, porque destas en 6 meses as dúas mocións que nos presenta o Partido Popular, por un lado, que son o grupo maioritario da oposición, e as dúas propostas que nos traen en estes 6 meses, unha foi polo tema de Cataluña e esta para facer de filosofía de la educación. Bueno, a verdade é que creo que hai máis cousas importantes en Boiro e, en particular, teño que decir que nós non vamos a apoiar esta moción que plantexa o Partido Popular en relación a que está abrindo a porta a financiamento ao ensino privado cando no ensino público hai moitísimas necesidades que están sin cubrir e mesmo se o trasladamos á práctica como facemos no noso grupo, que non andamos a debatir de constitucionalismo educativo ou de Cataluña, sino de las cuestiones prácticas do Concello, a finales do curso pasado había unha manifestación no CIP de Santa Baia reclamando, orientadores reclamando problemas na educación pública no noso Concello, no noso colexio. Fai 2 meses tiñamos tamén en Cespón problemas, os pais na rúa, os pais e as nais na rúa, hoxe mesmo tamén, e aí é o que temos que vir a falar do Concello e non a facer debates filosóficos sobre a educación. Non vamos a votar a favor de unha moción que abre as portas á educación privada. Moitas gracias. Con recursos públicos, o que o queira que o pague. Señora Suar. Sí, rapidamente. Bueno, os concertos educativos tuveron a súa razón de ser alá ao comezo, cando empezou o ensino público, porque evidentemente non chegaban os recursos, hubo que botar mans dese modelo
de concerto cos privados. Hoxe en día, cos recursos que hai, evidentemente non se necesitan. Se siguen funcionando é por un modelo ideolóxico político. Eso hoxe en día non se precisan. Os concertos que chegaron a asinar Fraga e Feijóo, dentro do ensino concertado, chegaron a contemplar a segregación por alumnos, algo que, evidentemente, contravén calquer medida que se tome, que teña que ser un ensino público de calidade. E despois do que se dixo aquí, da liberdade, insisto, non é expoliar os recursos do Estado, que cada quen vai onde quere, pero iso, se queren ir a un colexio privado, pois que eses pais que paguen ese ensino. Cataluña, as peores notas do Estado? Non é tal. Non é tal. En canto a notas non é tal, de modelo. Habría que mediar. Vale. E despois, a religión, e acabo, a religión entendemos que ten que ser no ámbito privado e hai que quitalas de calquer tipo de ensino. Evidentemente, calquer tipo de religión ten que pertencer ao ámbito privado. E para rematar, decir que, e volver ao que dixen antes, o modelo de privatización que ten o PP é total a todos os niveles e a prova é que chegaron a ter privatizado pois incluso o sol. Moitas grazas, señor Soar. Señor Ruiz, perdón, señor Otira. Gracias, señor presidente. Nada, moi breve. Respecto ao que dixo o señor Dieste, esta lección de historia que nos están dando hoxe aquí sobre moitos aspectos, eu quero dicir que temos que avanzar e temos que ir hacia unha educación inclusiva e máis igualitaria. E tendo en conta todo isto, a pesar de que a historia está aí, debemos de avanzar e seguir mirando. E non, o Partido Socialista non vai apoiar esta moción porque non creemos que a privatización, sea o camiño adecuado. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Tiral. Señor Dieste. Vale, pois se lle parece, votamos a moción e nos marchamos. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Damos conta das resolucións. Pero, e o capítulo de rogos e preguntas? Levantamos a sesión.